Señor Gonzalo. Hola. Bueno, empiezo contestando por orden. Está muy bien el tema de intentar hacer contraargumentación, intentar darme caña, como hace Ximena, siempre y cuando esto no se base en la mentira. Yo, una de las cosas que hago aquí es intento dar toda la caña que pueda, intentar quitarle los colores a todo el mundo que pueda, pero si digo alguna mentira, pues me pueden rebatir y dejarme a mí, dejarme realmente al descubierto. O podría incluso demandarme por si a una difamación o lo que sea, ¿no? Y lo que ha dicho Ximena antes, recurrir a la mentira, pues es realmente triste. Dice que yo no necesito venir aquí a decir a Auria Televisión que tenga ninguna propuesta para este concello, porque ya la Diputación me paga, porque ya en el 2011 recibí una cantidad que estaría cuarto en el ranking, es decir, estaría por encima de 50.000 euros. Es decir, dice que la Diputación de Ourense en el año 2011 le pagó a Holper Música por encima de 50.000 euros en un año. Dije, sí, la Diputación solo le pagó a Holper Música. Mira, eres una auténtica ignorante. La Diputación solamente le pagó a Holper Música, ni a Gonzalo Pérez Jácome, ni a Auria TV, porque Auria TV, para empezar, no es empresa, es un nombre comercial. Entonces solamente tiene de proveedores Holper Música. Entonces, eres una auténtica mentirosa y quiero que todo Ourense sepa que tu contraargumentación no sirve de nada porque eres una auténtica mentirosa. Mira, primero, lo que nos pagó en el año 2011 la Diputación, mayoritariamente son instrumentos musicales y sonido profesional, que no tiene nada que ver con los medios de comunicación. Sonido profesional y instrumentos. Nos llevamos dedicando a eso más de 50 años. Holper Música le vendía a la Diputación 20 años antes de yo entrar aquí de concejal. 20 años antes de yo entrar aquí de concejal. En el año 2011, xa choveu, Pois desde el año 2011, Holper Música prácticamente ya no factura nada. Al Concello de Ourense no le factura absolutamente nada y a la Diputación tampoco más que a lo mejor 1.000 euros al año de unas palletas que lleva el taller de instrumento de la Diputación o algo así, 1.000 y pico euros. Pero desde el año 2011, las últimas facturas que hay son del año 2011. Es decir, en el momento que yo soy concelleiro, 2012, 2012, 2013, 2014, prácticamente no hay absolutamente, de la televisión no hay nada, nada. Es decir, Holper Música de Televisión le ha facturado a la Diputación de Orense en el año 2012, 2013 y 2014 nada, con lo cual es una auténtica mentirosa. Intentaste decirme a mí una contraargumentación mintiendo. Y en el año 2011 lo que se le vendió principalmente son instrumentos musicales y sonido, y también anuncios de televisión, pero siempre menos que Telemiño, lo que le pagamos a Telemiño, ¿eh? Por supuesto, documentales y documentales que seguramente son unha atrapallada que non vale pa nada, que será cuestión do que contrata, non é culpa mía. Eu estou aí pa vender. Mira, Holper Música le vendió en el año, mira, en el año 2008, 2007, no sé, Holper Música le vendió un piano al auditorio, el piano de cola del auditorio, costó 120.000 euros. Yo, como ciudadano y como político, considero que es un gasto excesivo. El Concello de Ourense no tiene que gastar 120.000 euros en un piano. Ahora, yo como comerciante, si me lo vienen a comprar, lo vendo. Como político, considero que es tirar el dinero. No se deben gastar 120.000 euros de los ciudadanos en un piano. ¿Eh? Holper Música está para vender todo lo que le vengan a comprar. Todo lo que le vengan a comprar. Si tú crees que es algo ilegal, denúncialo. Ahora, desde luego, desde que yo soy concelleiro, la venta ha bajado un 99%. ¿Vale? No como tú, que te viniste de León, que te crearon aquí un puesto de trabajo para que te vinieras para aquí. Yo puedo vivir al margen de la política, tú no, por lo que veo. Y respecto a lo que decía Barquero, de que no tengo los datos contrastados de los medios, hombre, yo me baso en un estudio general de medios, no me baso en las conversaciones con Auria y Agustín para saber a qué medios se le debe dar el dinero y todo eso. Y respecto a Rosendo, dice que en el concello hay mayores desproporciones, hombre, claro, pero el hecho de que haya mayores dispendios no quiere decir que no ataquemos también los dispendios pequeños. Es que si no sería un absurdo, sería realmente... Entonces, si yo ahora veo que una factura, por ejemplo, del pabellón que compran un gasto de 1.000 euros que está mal gastado, no, como son 1.000 euros no critiques, habrá que criticar todo, lo pequeño y lo grande. Y respecto a lo que me decía también Rosendo, de por qué un 25%, hombre, pues indudablemente dice muy bien, las mociones no valen para nada, las mociones son solamente objeto de debate y es por poner una cifra, efectivamente, que más da un 25, un 20, si un 70, si total no se va a llevar a cabo. Se trata simplemente de que haya debate para que los ciudadanos estén informados y de realmente, y después puedan decidir. Y decir que el señor Barquero muy legal no debe ser todo lo que hacen ustedes las contrataciones cuando el interventor hace constantes reparos y dice que es autobombo, así que no me hable usted de propaganda. Muchas gracias, don Gonzalo. Don Gonzalo, pedí tamén un mínimo de respeto con doña Aurea Soto. Probablemente vostede e uns cantos como vostedes postos un encima de outro non lle chegan nin á sola dos zapatos a dona Aurea Soto. Pero vamos á moción, non de aspectos colaterales non me vou a referir. Está claro, don Gonzalo, que vostede é titular, directo ou indirectamente, dun medio de comunicación, dunha televisión, que utiliza ademais para facer oposición política. Eu creo que eso é certo, non? Estamos de acordo con eso. Unha oposición política totalmente sesgada, manipulada, a mí me parece zafia. Eu lle preguntaría se lle parece lóxico que vostede, que é un representante dos cidadáns, E como representante dos cidadáns ten unha serie de prerrogativas e que co uso ou no ámbito desas prerrogativas, dende que eu estou aquí, e se referiu vostede ao das facturas que denunciaron no xulgado, dedícase a atacar continuamente a esos medios de comunicación. En concreto, a un desos medios de comunicación. Eu desde que estou aquí me sona a súa posición consiste en a veces perseguir ferozmente a dona Ana Garrido, non sei se ten que ver con que dende que estamos nós ao mellor a facturación de instrumentos musicales baixou, porque houbo unha diversificación ou se contrata noutros lados. Hai unha continua preocupación por parte de vostede dos medios de comunicación, pero en concreto do que se lle paga ou do que se contrata cos medios de comunicación, noutras cuestións. E fundamentalmente por un medio de comunicación. Cando usted é titular, directo ou indirectamente, dun medio de comunicación. Bueno, despois xa a denuncia permanente, que non é pa facer xusticia, a denuncia permanente, que ademais non é nin para buscar crítica política e ideológica, usted vai a destruir as personas, é o que vostede busca, e non para defender os intereses de nadie. Vostede nesas denuncias, cando denunciou casos que non son nin deste mandato, que non denunciou a oposición no anterior mandato, vostede está aí actuando de esbirro de poderes oscuros desta cidade ao servicio de intereses concretos e particulares de vostede e desas personas, non dos intereses dos cidadáns. Eso que quede claro. O que lle digo é que con estos asuntos e con esta obcecación que ten vostede cos medios de comunicación, ou hai un interés personal, ou hai un conflito de intereses, ou hai unha enemistad manifiesta, e vostede se debería abster nestos asuntos. Porque aquí a mí me dá a impresión que vostede non está defendendo os intereses dos veciños, sino que está defendendo os seus intereses personales. Esa é a miña opinión, porque vostede é titular dun medio de comunicación, vive para ese medio de comunicación e é o seu instrumento de oposición política. Vostede o primeiro que fixe aquí, porque non lle dábamos unhas facturas por esas dúbidas, cando vostede pediu as facturas dos medios de comunicación, simplemente nos levou ao xulgado por seu cabreo de non darllas. Despois denunciou o que denunciou. Eu simplemente, é que non me gusta xugar co mandato que dan os cidadáns. Eu teño dito moitas veces que avalo a todos os meus concelleiros e asumo e son corresponsable con eles. E pedíndolle disculpas aos cidadáns por anticipado, eu lle son moi claro. Vostede demostre os seus valores e os seus principios. Está seguro que coa denuncia que presentou polo tema desas facturas hai un delito de malversación de caudales públicos e prevaricación neste concelleiro, no alcalde ou en calquer concelleiro do goberno? Si está convencido, e de verdade que non me gusta dicilo, eu lle podo asegurar que si por ese asunto, e calquer outro que vostede elixa, pero bueno, por ese asunto, este alcalde, si este alcalde xa é condenado, pois non se preocupe que asumo as miñas responsabilidades, pero si calquer funcionario ou calquer concelleiro é condenado, non imputado, porque hasta a propia jueza Pilar de Lara di que imputado non é ser condenado. É condenado, eu lle digo que eu abandono a vida política municipal. Eso sí, lle pido que a cambio, que se é archivado, vostede inmediatamente dimite e se vaya. Porque vostede está utilizando a denuncia simplemente para acosar, para amedrentar, non para facer xusticia, para meter medo, para arruinar a personas, para defender os seus propios intereses, e a veces intereses bastante oscuros, yo repito, porque non entendo como o Partido Popular non denunciou nada na calle Bedoya e non denunciou nada na Plaza San Antonio, e vostedes agora o denuncian. Que intereses de veciños defenden na Plaza San Antonio cando intentamos por todos os medios non demoler as vivendas? E cando non o denunciaron os partidos que estaban antes, vostedes cando non é do seu mandato. Vostede está disposto a dimitir se archivan o caso das facturas? Pois se vostede está disposto a dimitir, se o archivan, eu estou disposto a dimitir se eu ou calquer membro desta corporación ou funcionario é condenado por ese asunto así de sinxelo. Vostede está disposto a dimitir se se archiva ese asunto? Non, non se atreve, non é valiente. Vostede... No, lle estou preguntando. Vostede está disposto a dimitir? Non, porque sabe que normalmente as súas denuncias son totalmente infundadas. O único que pretende é meter medo. É o que é vostede, meter medo. E bueno, o que di dos cinco ou seis concelleiros, deixemos que falen os cidadáns, don Gonzalo. Xa veremos como poñen a vostede e como poñen aos demais, a min ou a que se presente por min. Ben, vamos a votar esta moción. Votos a favor da moción. 5 votos a favor, votos en contra, 22 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para constituír unha comisión informativa sobre as concesións municipais e crear un grupo de traballo que estude a súa posible remunicipalización. Ten a palabra dona Susana García. Grazas, señor alcalde. Hai xa bastantes Un momentiño, por favor. Sí, a ver, decía, hai xa bastantes meses que a vida nos concellos se está vendo salpicada de intervencións xudiciais que alteran a dinámica da xestión municipal e causan alarma social. As sucesivas actuacións xudiciais que investigan concesións municipais en diferentes concellos xeran un ambiente de desconfianza da cidadanía cara ás institucións e ás persoas que ocupamos cargos públicos. Así o refliten os datos de sondaxes recentes que recollen a crecente preocupación das persoas entrevistadas pola corrupción e pola fraude. E nos últimos días, unha nova actuación xudicial que atinxe a un importante número de concellos galegos fixo que se volvese a poñer en cuestión as adxudicacións dos servizos públicos. É responsabilidade nosa, pola representatividade que nos foi concedida, tomar as medidas necesarias para que a sociedade recupere a confianza nas institucións e nas persoas que as ocupamos. Non podemos deixar que se instale para sempre a crenza de que nada do que facemos nos concellos é útil para a sociedade, de que os procedementos non son absolutamente legais ou de que as adxudicacións non se realizan da maneira máis transparente. Por iso, todas as corporacións teñen a obriga moral de iniciar un período de reflexión sobre as adxudicacións das concesións municipais, estudar como se fixeron, o prezo da oferta gañadora, as modificacións que sufriu, e cómpre dilucidar en que grao as concesionarias cumpren os compromisos que adquiriron no seu momento e os mecanismos de control que o Concello ten para supervisar o seu cumprimento. Polo exposto, e para que o Concello de Ourense dea ese paso, facemos a seguinte proposta. Propoñemos que se constitúa unha comisión informativa na que se analicen as principais concesións municipais, desde as máis recentes ás máis antigas, desde as máis importantes ata as de menor repercusión económica. Como recollemos no acordo na nosa moción, queremos saber como se adxudicaron os contratos da ORA, do guindastre, o lixo, o servizo de axuda no fogar, a limpeza das zonas verdes, a limpeza dos edificios públicos, tanto administrativos como deportivos ou educativos, do abastecemento de auga, o transporte ou do matadoiro. Precisamos coñecer cal foi o prezo e que modificacións sufriron esas concesións durante o tempo. O grao de cumprimento do contrato por parte das empresas adxudicatarias e se o servizo se presta satisfactoriamente ou se pode mellorar. Soamente se somos quen de facer este labor de análise, de acadar a máxima transparencia, a cidadanía poderá recuperar a confianza nos representantes públicos. E cos resultados obtidos pola comisión informativa constituiríase un grupo de traballo que debería decidir en que se pode mellorar a prestación dos servizos externalizados e, se for o caso, estudar a posibilidade de recuperar o servizo para a xestión municipal. Iso é todo de momento. Grazas. Gracias, dona Susana, por parte de Democracia Ourensana. Sí, dona Susana. Muchas gracias. Una intervención muy breve, simplemente para decir que hemos entendido perfectamente en nuestro grupo municipal el sentido de esta moción, donde en la parte que pone que se constituya una comisión informativa sobre las principales concesiones, creemos que está totalmente justificado y así lo han argumentado los miembros del grupo municipal del BNG, donde están hablando de un sumario de la operación Pokémon, donde, y aquí desde luego parece que aflora, estamos hablando, yo he entendido muy claro, porque estamos hablando de un posible listado de coches que la grúa no tocaba y no se llevaba cuando el resto de los ciudadanos eran sancionados por aparcar incorrectamente. Estamos hablando de conversaciones, si se entiende claramente, de políticos con responsables de las empresas, una vez que se sale de una mesa de contratación, donde se dice, ¿qué tal fue todo? ¿Qué tal fue todo? Pues fue perfecto, fue bastante bien, pero con esfuerzo porque hay funcionarios De toda la vida en esta casa, que no entienden que las cosas son como son. Y al cabo de media hora sale publicado en la página web que la mejor oferta era la de esa empresa que estaba hablando con el político. Eso es de lo que yo creo que se está hablando en esta moción del BNG, donde dice que hay que depurar responsabilidades, porque aquí nunca se depuran responsabilidades, pero bien que se va a llorar luego a los juzgados, señor alcalde. Usted decía, está usted muy convencido de que todo se va a archivar. Yo le pregunto, usted le preguntaba a Gonzalo si él dejaría, si se archivaba alguna de los casos que están en el juzgado, en este caso las facturas de la región, si él dejaría el puesto que tiene aquí, y yo le pregunto, ¿usted ha ido a llorar al juzgado para que se archiven estas cosas? Sería otra pregunta que le podría hacer. También le podría contestar, pero no lo voy a hacer, porque no es el caso. En cuanto al segundo punto, donde se pide, o el BNG pide, que se plantee un grupo de trabajo que estudie la posibilidad de rescatar y remunicipalizar algunos servicios, yo le voy a decir que también está justificado, porque nos aparecen expedientes sancionadores en la empresa de la basura por incumplimientos, no implementación de las mejoras en el servicio de ayuda a domicilio, expediente sancionador también en mantenimientos de las zonas verdes, en el complejo deportivo de Oira, etcétera, etcétera, etcétera. Está más que justificado. Y luego el control. En el control es lo que se ha basado, parece ser, el Partido Socialista para debatir esta moción. Sería también muy, muy interesante saber el tipo de control y hasta dónde se llega y cómo se controla y cómo no se llega, pero también hay que decirle que esa empresa pública que ustedes querían traer aquí, en teoría ahora parece ser que era para controlar, la intención de esa empresa pública era externalizar todo el Ayuntamiento de Ourense. Y eso lo ha dicho la señora que ha defendido esta moción, delante mía y delante de los representantes de todos los grupos municipales en una reunión. Criticando duramente a los funcionarios de este concello, que no valían para nada, venía a decir. Entonces yo creo que no ha entendido muy bien, o no se preparó la moción, o no ha entendido muy bien el sentido de propuesta del BNG. Con lo cual, decirles que estamos a favor de que se cree este grupo y se constituya esta comisión informativa, que no de investigación, como decía Aurelio, pero si bien dijo Ximena una vez que las comisiones de investigación valía para que ustedes le den la información a la oposición, cosa que no dan. Le recuerdo, señor alcalde, que Democracia Orensana denunció lo de las facturas de la región porque usted, después de 10 o 12 veces de pedirle la información, no levante la ceja porque es cierto y se lo puedo demostrar con papeles, usted se negó a darla y como se negó a darla tuvimos que ir al juzgado y ahí está. Y a partir de ahí se empieza a tirar de la manta y se descubren otras cosas. Entonces no mienta, no manipule y sobre todo digan sí a depurar responsabilidades y el que las tenga hay que depurarlas y tiene que levantarse y salir de aquí y si no es salir de aquí por lo menos que se sepa y tener un poco de decencia. Nada más y muchas gracias. Moitas gracias, dona Susana. Dona Aurea. Aquí, señora Susana Gómez, a lista de falsedades que repetiu e gritou nos medios de comunicación en este salón de plenos que están gravadas e reproducidas por escrito con respecto á Comisión de Axuda a Domicilio na que estivemos vostede máis eu e outros. Teño que reiteralo aquí unha outra vez. Vergoña tiña que darlle. E aquí falou e berrou sobre plaxio. Xuraba polos seus mortos que hubo plaxio. E o contencioso dixo que era mentira que hubo plaxio. Xurou que había unha débeda coa Seguridade Social que obrigaba a rescindir un contrato. Era mentira. Xuraron eiquí e reiteraron que se había quedado a concelleira de Benestar Social con 40.000 euros. Que vergonza. Que temos? Que volver a escoitar isto aquí? Pois escoitaremos. Pero é tan falso todo o que sae por a súa boca como que seguiremos escoitando e acabamos de escoitarlle agora. Porque eu escoiteille aquí berrando cada unha desas frases e quedeime alucinada cando estaba na comisión e iban caéndose unha tras outra. E gustaríame, por parte de outra xente, a valentía suficiente para dicir a verdade e berrar a verdade tamén. Non para a xente que berrou as mentiras, sino para as que non estiveron nelas. E, sin embargo, sí que escoitei a algunha xente mirando por outro lado. Non estaban tan preocupados. Eso creo que é importante lembralo. Porque ser valiente en moitísimos temas é tamén selo cando non é o que se leva. O que se leva nalgúns medios de comunicación, sobre todo, o que é máis cómodo de decir e a quen é máis difícil defender. Bueno, quero deixar claro que neste salón de plenos hai unha raya polo medio, creía entender. Nesa raya se separa os que defenden o deixar facer. Que a administración non administre, non dirixa, e que sexa o privado o que decida a sociedade, e outra ralla que cos seus matices defenden que a administración dirixa e o público dirixa e os gobernantes saídos das urnas gobernen dentro do marco das leis. De nada deso temos que avergonzarnos, nunca, inda que estemos en tempos procelosos. Do goberno do que formou parte o BNG, eu síntome moi satisfeita. Cos errores que podemos cometer, pero unha cantidad e unha chea de acertos, estaría moi avergoñada de estar dese lado para lá. Bastante avergoñada. Porque para empezar, se me habería caído un plan xeral. Estaríamos gastando 1,5 millón de euros para volver a solventar Áurea, por favor, un plan xeral. Áurea, don Rosendo, por favor, non interrumpan a quen está intervindo. Chámolle a atención por primeira vez. Don Rosendo, si volvo a interrumpir, vostede ou calquer outro será expulsado da sala, por favor. Dende este lado de aquí defendemos, eu pensaba desde logo o meu partido político defende, dirixir a sociedade dentro do marco das leis e cos problemas que eso xenere. Defender o público e os intereses particulares, pero que quepan no público. E non mentimos, e se erramos, pedimos disculpas. Dende ese lado para aí, empezando por Democracia Ourensana, que manda truco, e que, como vostede dixo hai un momento, o seu voceiro, vostede está aquí para vender material de música ou unha cadena de televisión, nada máis. Os seus límites entre o privado e o público son tan elásticos. Por favor, que teña que escoitarlle a vostede. Doña Áurea, xa terminou o seu tempo. Don Aurelio. Bueno, por empezar por o final, doña Áurea, eu non lle consinto que me poña a ningún lado de ningunha ralla, eh? A miña ideoloxía política e a miña ética é polo menos tan válida como a de vostede. Así que non trace neste salón de plenos imaginaria raias na que nunhas están os bos e noutras están os malos, eh? Vale, sobre o plan xeral de urbanismo, toda esta ciudad sabe que o plan xeral do 2003 por algún motivo caeu, pero non escupa pa arriba porque o que se está xestionando nestes momentos nadie pode poñer a mau no lume de que non poda caer tamén. E, polo tanto, é o risco que nestes momentos está correndo vostede e o seu goberno. Polo tanto, non diga cousas que non lle poden suceder a vostede misma. E sobre o dos bos e os malos, mire, neste Concello de Ourense nunca se viviu unha etapa como a actual, con pokémons, patos, non sei cantos políticos que tuveron que dimitir por cuestións de xudiciales, por a entrada permanentemente da policía a pedir expedientes no Concello de Ourense. Esa etapa, por desgracia para vostedes, solamente se viviu con vostedes. Nunca antes se viviu unha etapa como esa. Polo tanto, sea realista e sea coherente e non diga cousas que non teñen razón de ser. Seamos realistas. E esa é a realidade. Polo tanto, eu non lle permito que ande trazando rayas imaginarias aquí en donde están los buenos e en donde están los malos, eh? Porque a min, desde logo, vostede non me pon en ningún lado da raya. Eu póñome voluntariamente donde queira estar, pero vostede non me pon en ningún lado. E sobre a moción, decir que, bueno, xa o dixen na primeira intervención que estamos de acordo, indudablemente estamos sempre a favor da transparencia. Espero que con esto, aunque ao mellor non sea un efecto inmediato, se corrixan erros e defectos que se están vindo por os medios de comunicación que se cometeron nos últimos anos en exceso no Concello de Ourense. Entonces, a ver si somos capaces de corrixir algunhas desos lamentables feitos. Sobre a posibilidad, tamén podemos estudiar indudablemente e debatir a posibilidad de rescatar algunha concesión ou incluso cando finalice, si se renova a concesión ou simplemente se deixa en maus de xestión municipal. Moitas gracias. Vamos a proceder á votación. Creo que se interviron todos. Votos a favor da moción. Son. 11, 14, 16 votos a favor. Votos, 15, 15, 11, falta Beatriz. 15 votos a favor, votos en contra, 11 votos en contra, abstencións 0. A verdade é que pon no texto que é unha moción conxunta, pero nós pensamos que non é exactamente así. Non é unha moción conxunta entre o PSOE e o BNG, porque o que trasladamos realmente é un acordo de forzas políticas e forzas sociais que consensuamos ao longo de distintas xornadas de traballo e que comezou, queiran ou non, a iniciativa do BNG. Comezouse esta cuestión do plan de emprego municipal xa hai bastante tempo, aproximadamente un ano, inda que despois, a partir dunha xunta de voceiros que convocou no mes de agosto o alcalde, xa falamos de implementar ou de empezar esas reunións concretas para levar a cabo o que sería ese documento anexo a esta moción. Hoxe, o que vamos facer, o que pretendemos facer, é un paso máis nesa folla de ruta, nese camiño que marcamos, creo que xa desde aquela primeira xunta de voceiros na que falouse de se iba a ir a un pleno extraordinario ou a un pleno ordinario, pero xa estaba a idea de consensuar o plan de emprego e logo desenvolvelo ou acordalo, aprobalo nunha sesión plenaria, independentemente de que fora esa sesión extraordinaria ou non. A hemeroteca, os medios de comunicación, tamén poden ir trasladando os pasos que se foron dando, as primeiras reunións, a iniciativa do BNG cando a vinculaba á aprobación dos orzamentos, a constitución desa xunta de voceiros, en fin, unha serie de pasos para que ao final chegáramos ao definitivo, que será cando realmente se poña a andar este plan de emprego. A miña compañeira decía, Ximena, na primeira intervención, creo, deste pleno, que o problema que tiña o equipo de goberno é que tardaba casi un ano en implementar as cuestións e os programas e os proxectos que se aprobaban no pleno. E aquí temos outro exemplo máis, non? Casi un ano de tempo no transcurso do cal hubo unha aprobación dunha lei no Parlamento do Estado que veu claramente a dificultar a aprobación de este proxecto, deste consenso, repito, entre o Partido Popular, o PSOE, o BNG, os sindicatos Comisións Obreiras, UGT, a CIGA, a Universidade de Vigo, o representante dos traballadores autónomos e tamén a Confederación de Empresarios. Ese consenso do plan de emprego municipal, esas liñas marcadas que tamén tivemos ocasión de discutir e de falar antes cando comentábamos a moción presentada polo Partido Popular sobre o emprendemento femenino, foron acordadas en varias reunións, non únicamente nunha delas, non? Sabemos que recentemente, pois, debido a esa circunstancia da nova lei de racionalización e sostibilidade da administración local, pois nunha xunta diaria volveuse a poñer en dúbida a implementación deste plan de emprego. Eso levou a que as forzas sindicais tiveran unha reunión co alcalde na que tamén se volveu a incidir no acordo, na idea trasladada nesas reunións de que houbera un acordo político. Isto é un acordo político que se vai, supoño, dar no salón de plenos deste concello sobre unha proposta concreta de plan de emprego na que participaba, e digo participaba porque agora parece que xa non participa, o Partido Popular. Democracia Ourensana, desde o primeiro momento, dixo que isto era unha... Bueno, non vou utilizar exactamente os términos, simplemente dixo que isto non era viable, que non lle parecía viable e que o que se tiña que facer era outra serie de medidas. Pero o Partido Popular participou activamente, fixo as súas propostas, propostas que están aquí formando parte dos anexos deste plan de emprego municipal, e, sin embargo, pois non optou agora, ou parece que non vai optar, por sacalo adiante, sino simplemente por poñer paus na roda para que isto non se leve a cabo. As cuestións do pleno de hoxe, os debates que foron sucedéndose, marcan, non sei se liñas imaxinarias ou rayas imaxinarias, pero está claro que sí posicionamentos diferentes. E desde o principio estivemos falando de cuestións que creo que eran de contenido ideolóxico profundo. Nós, Defendíamos a moción da CIG desde un punto de vista nacionalista, soberanista, como non pode ser de outra maneira. E o resto dos partidos protestaron ante esa liña de autogoberno e de necesidade de ser nós os que poñamos a producir os nosos recursos con outra serie de cuestionamentos e diferencias. Falaba o señor Barquero da necesidade de un consenso, de que isto non se levara a consenso. Non, é que isto non se pode levar a consenso porque é a iniciativa da CIG. É que é unha cuestión así de clara. Se fora outra cuestión como o plan de emprego, xa nesas debatemos e chegamos a ese consenso que parece que está aí. Tamén falamos despois das cuestións sobre si neste lado estaban os seguidores da economía planificada e daquel lado os da economía liberal, de que tipo de modelo económico ou de modelo de teorías económicas estábamos refrendando, tamén en función de esa moción da CIG. Criticaba o concelleiro responsable de Facenda que estuvera basada en teorías económicas desfasadas. Bueno, e logo tamén interviña o voceiro do Partido Popular falando da miña gradación económica, no? Do meu título académico. É certo que a economía e os pensamentos económicos tradicionais vinculaban a terra como un factor de produción xa desde a época dos inicio do pensamento, económico, non? Nos anos 50, é certo, anos 50, 60, hubo unha vinculación de ese pensamento tradicional na que a terra era un factor de produción básico ás teorías de centro-periferia, de desenvolvemento desigual, de intercambio desigual, e en parte eu son xeógrafo precisamente por estas teorías, porque eran as que falaban de xustiza mundial. É certo que despois falouse nas teorías económicas da descapitalización da terra como factor de produción. Entonces todos nos metimos na burbulla da economía neoliberal, da economía financeira, das traslacións de capital e os fluxos económicos, non? Entonces falouse de outro tipo de teorías económicas, globalización, mundialización, que nos levou ao que nos levou. E tamén houbo desde hai prácticamente dúas décadas outras teorías económicas que falaban de desenvolvemento local, de sistemas productivos locales e de un enfoque de desarrollo económico territorial. Teorías que son máis ou menos manexadas por todos, e incluída a Unión Europea e incluída tamén pois, os parlamentos estatais e os think tanks dos distintos partidos. E nós estamos falando aquí, nesta modelo de plan de emprego, de un sistema productivo local, de un enfoque territorial de desarrollo económico e da posibilidade que ten esta cidade, porque para eso incluímos sectores estratégicos e recursos endóxenos que tiña a cidade de Ourense para desenvolver ese sistema productivo local. Eso é economía e eso é territorio. Que pasa? Pois que temos unha barreira impresionante desde hai pouco tempo, que é a Lei de Racionalidade e Sostibilidade da Administración local. Di o concelleiro de Democracia Ourensana que esas cousas non se poden discutir aquí porque corresponden ao Parlamento estatal ou ao Parlamento galego. Don Xosé, pode continuar no seguinte turno de intervención por parte de Democracia Ourensana. Ah, bueno, sí, é conxunta. É conxunta. Sí, Barquero, tócache. Moitas gracias, don Gonzalo. Ben, en primeiro lugar vou facer referencia a ese mundo imaginario do señor Araújo. É certo, a min gustaríame ver nunha mesma mesa a todos os axentes que interveñen nas tomas de decisións. Por exemplo, no tema do termalismo, gustaríame ver os representantes da Xunta de Galicia, que, por certo, non participou porque non quiso na creación de ningún consorcio para desenvolver Ourense como capital termal de Galicia, nin estivo disposta a suscribir ningún tipo de convenio. Gustaríame ver tamén o Ministerio de Fomento, que dende que está ao frente do goberno da Nación o señor Rajoy, aínda non asinou o convenio para ceder a saída da Nacional 120 ao Concello de Ourense e poder desenvolver o bulevar termal. Posto que estamos a falar do plan de emprego, gustaríame que nas reunións que tiveron lugar para levar adiante o acordo entre os axentes sociais e os partidos deste pleno, estivese presente, como así se lle fixo saber, o representante da Xunta de Galicia en Ourense nesas reunións. E por dúas veces, e aquí hai testigos que poden acreditar, e alí arriba tamén, o representante da Xunta dixo que Non tiña tempo na súa axenda para vir ao Concello de Ourense a acadar un acordo para asinar e levar adiante un plan de emprego para a cidade de Ourense. Entón, o mundo imaginario está moi ben, pero a praxis é a praxis. Con respecto ao que traemos hoxe a este pleno, eu quería facer fincapé en dúas cuestións. Primeira, o que se trae a este pleno é un acordo institucional, un acordo político entre os grandes grupos representados, entre os grupos representados neste pleno. Non se trae outro tipo de acordo porque o pleno non ten competencias para elo. Xa se explicou na Xunta de Área e se volverá a explicar as veces que fagan falta. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias, don Barquero. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Yo desde aquí quiero darle las gracias al señor alcalde por haberme hecho partícipe de estas reuniones previas que hubo para hacer el plan de empleo. Pues yo recuerdo cuando, por ejemplo, a veces la gente dice que se han hecho aeropuertos en zonas donde después no hay ningún avión, de decisiones políticas que son realmente aberrantes, y uno se pregunta cómo se llegó a ese tipo de decisiones. Entonces, realmente, al haber participado durante 8 sesiones que participé, aunque hubo más, de este plan de empleo, le doy las gracias porque realmente para mí es una experiencia el haber estado dentro de lo que es realmente la crónica de un desatino anunciado, porque esto fue realmente patético desde el primer día, y tener la experiencia de ver cómo los políticos son capaces de fraguar ideas tan nefastas y tan burocráticas al mismo tiempo, porque era fascinante ver a Medina en una cosa tan desastrosa como es el plan de empleo, aún encima burocratizarlo a la máxima expresión, para mí fue toda una experiencia y es algo que siempre lo llevaré conmigo porque es una experiencia muy grata, ¿no? Decir que la postura de Democracia Ourensana con este plan de empleo siempre fue desde el primer momento totalmente en contra, porque creemos que es algo que trasciende al Concello de Ourense. Es decir, se lo dijimos desde el primer día, lo máximo que se podía hacer serían ayudas a la contratación y sobre todo bajar los impuestos a los empresarios en las tasas, ahogarlos lo menos posibles. Creemos que para fomentar empleo lo máximo que se puede hacer desde el Concello de Ourense es ahogar en menos posible las tasas al pequeño comerciante, al autónomo, que depende del Ayuntamiento de Ourense. Pero poner en marcha un plan de empleo desde el Concello de Ourense nos parece realmente que era algo que trascendía totalmente a Ourense, incluso a la Xunta de Galicia, nos parece que es algo realmente estatal. Total, que fuimos a la primera reunión y cuando llegamos a la primera reunión, bueno, mantenimos nuestra postura y a la segunda y tercera reunión aparecieron ya por propuesta del alcalde y aquí del PSOE los agentes sociales, que resulta que eran los sindicatos, que era el UGT, Comisiones Obreras, la CIGA y los de la universidad. Entonces, cuando yo vi allí a los agentes sociales, a los sindicatos, para realmente a ver cómo generar medidas de empleo, yo realmente me quedé alucinado, porque desde cuándo los sindicatos son ejemplo de cómo crear empleo. Los sindicatos sabrán bastante de reivindicar derechos laborales y lo harán bien o mal. Los sindicatos lo harán bien o mal reivindicando derechos laborales. Pero ¿desde cuándo los sindicatos son ejemplo de crear empleo? ¿Desde cuándo? Pero es que esto no acabó ahí la cosa. Cuando empezó la reunión, dice uno de los sindicatos: vale, está muy bien que nos hayan invitado aquí a los sindicatos, pero eu boto en falta que veñan as ONGs á reunión, que veñan as ONGs. E dixen eu, coño, que trae tamén unha orquesta e unha pulpeira. É o que falta aquí. É o que falta, unha orquesta e unha pulpeira. Luego aparecieron allí los de la universidad con un estudio que traían y decían que era un esquema por el que se va a regir este plan de empleo que ya se había implantado en otras ciudades. Y yo le hice la pregunta del millón: oiga, y en esas ciudades que se implantó el paro, la fluctuación de paro, ¿se puede constatar que realmente hay un antes y un después y una causa-efecto? No, eso no contestaron, simplemente que se implantó en otras ciudades y punto. Y fue algo realmente que a mí me llama la atención. Total, que los que realmente empezaron, y Democracia Ourensana se desligó totalmente de esto, pero quienes siguieron adelante con este proyecto, quienes realmente siguieron adelante y no hubo ninguna fisura, era Beatriz Tejada del Partido Popular, el señor alcalde y Barquero, y Medina. Realmente no hubo ninguna fisura y siguieron adelante con este plan de empleo municipal, de cómo generar empleo desde el Concello de Ourense. Y a mí realmente me llama la atención, porque yo no intento aquí vender la moto de nada, porque yo no me considero un empresario ni modélico, ni un empresario, yo me considero más un pequeño, soy un autónomo y un emprendedor, más que un empresario. Pero a mí me llama la atención que realmente los caballos de esta iniciativa sea Medina. Y hay que ver un poco quién es Medina. Pues oye, es una persona que es un profesor universitario que estaba en León, extrañaba la tierra y tuvo que hablar con el bloque para que lo trajeran aquí enchufado y se vino aquí hasta que le consiguieran un puesto aquí en el Ayuntamiento de Orense. Vamos a ver el caso del señor alcalde. Es un hombre que es funcionario, que hizo su oposición y realmente cuando tuvo que emplear a la persona que más le importa en su vida, que es su hija, no la empleó en la empresa privada. Lo que hizo fue enchufarla en el Concello de Orense. O sea que ya van dos de dos. Y luego la señorita Tejada... No, yo hablaba de la señorita Tejada, que está trabajando en un organismo que depende de la Xunta de Galicia, que es El parte tecnológico, que tampoco es una empresa privada, que depende de un organismo que es también público. Que es también público y depende, y que dependa, por mucha sociedad mercantil que le envueltas, depende obviamente de la administración pública. Así pues, tenemos aquí al maestro Ciruela, que no sabía escribir y montó escuela. O sea que estas tres personas son las que nos van a dar ejemplo en Orense de cómo generar empleo, cuando ellos mismos han tenido que recurrir a la administración para emplearse ellos mismos. Hombre, por Dios, que ponga ejemplo tal. Y luego está el señor Barquero, que es aquí profesor de la universidad, que también es uno de los motores de este proyecto. Y resulta que quiere, con una serie de medidas, generar empleo en Orense. Oye, vamos a ver, tú eres economista. Si tú consigues unas medidas eficaces para crear empleo en un municipio, que no sean simplemente el que es el gasto de dinero público, porque entonces eso es artificial, como el plan E, eso es artificial. Pero si realmente eres capaz de conseguir unas medidas de generar empleo, como estas que escribes aquí, oye, tienes que publicarlo en una revista científica y puedes optar al premio Nobel de Economía, porque sería una revolución mundial. Porque dime tú, que tú controlas de economistas, dime por favor, ¿qué economistas mundiales, de las grandes facultades de economía mundial, en sus programas consideran que es vital este tipo de medidas que saca hoy aquí el Concello de Orense? Dime alguna, porque ganaríais el premio Nobel. ¿Qué ocurre con toda esta reunión? A mí me miraron como un apestado. Los sindicatos que están ahí arriba se estaban riendo antes y que a mí me desprecian los sindicatos, ni me miraban pa la cara cuando hablaba, y yo le decía que esto non tenía xeito ninguno. Pois todos estaban entre los sindicatos y el PP, el PSOE y el Bloque, todos de maravilla. ¿Qué ocurrió? Como por arte de magia, al cabo de un mes o dos sale el interventor diciendo que no tiene viabilidad económica este proyecto porque además se excede de las competencias y que no tiene el aval del interventor. O sea que al final el interventor le da la razón al que llamaban el loco, porque allí me tenían en las reuniones como un apestado. Es más, en una de las últimas reuniones el alcalde me invitó a marchar. Me acerqué hasta allí y me dijo, ah, como tú non estás moi de acordo nesto, se te queres ir non pasa nada, home. Non pasa nada. Bueno, pues resulta que al final el interventor me da la razón. Pero ¿qué ocurre? Que resulta que también la Federación Española de Municipios y Provincias, empezando aquí en la Ley 27/2013, también dice que los planes de empleo que no son competencia de los ayuntamientos. Pero resulta que, más tarde, el Boletín Oficial del Estado, el 30 de diciembre de 2013, saca también aquí una publicación en la que también dice que no se pueden tampoco meterse en el tema de créditos como quieren ustedes dar, no se pueden dar créditos, y que además las competencias de los ayuntamientos no cubren ni abarcan el plan de empleo que quieren hacer ustedes, con lo cual es toda una mentira, con lo cual la persona que me tenían allí como un apestado tenía razón, que era yo. Lo dijo el interventor, lo dice el BOE y lo dice la Federación Española de Municipios y Provincias. Pero es que no solo yo tenía razón, es que Barquero también lo sabe. Por eso, como sabe que este plan es inviable, porque no va a tener nunca el apoyo del interventor, porque es ilegal, fíjate si es zorro, en el buen sentido de la palabra, de listo, que presenta esto como una moción. ¿Para qué? Para que se lleve a debate, salgan los medios de comunicación y digan, hey, vamos a apoyar el plan de empleo, mirad lo que hemos hecho. Cuando realmente eso es mentira. ¿Por qué? Porque ellos, desde el grupo de gobierno, en la Junta de Gobierno se puede hacer de forma inmediata, pero no lo van a hacer. Ni ahora ni nunca. Solo es como moción que no es vinculante y de moción nunca va a salir. Nunca se va a implantar aunque ahora ganen la votación, porque lo que quiere es mentirle y vender a los medios de comunicación. Eso es lo que van a hacer. Y una cosa antes de que se me olvide. Medina fue uno de los que propuso que en este plan de empleo se le dé una partida de 300.000 euros a las 10 empresas más innovadoras de Ourense. Y resulta que, ¿quién va a dictaminar cuáles son las empresas? Las empresas, bueno, vea, las empresas más innovadoras de Orense. Si resulta que Google, que es una de las empresas mayores del mundo, fue rechazada por todas las empresas, Xerox no quiso pagarle 1 millón de euros a Google. Cuando empezaron a ser, nadie fue capaz de ver ese potencial. Esta gente en el Concello va a ver cuáles son las empresas innovadoras con potencial. Dios mío. Don Gonzalo, podría utilizar moitos calificativos e xa por enésima vez se refire vostede a conversacións privadas que fai públicas mentindo. É vostede un miserable e un mentiroso. Un auténtico mentiroso. E yo digo claramente, cando vostede di que eu lle dixen que se fora desa reunión porque non pintaba nada, é un mentiroso. Vostede se acercou como un gusano por donde a min, porque estábamos fora da entrada do Centro de Iniciativas Empresariais, estaba falando cos demais, e vostede se acerca por detrás, e vostede se dirixe a min, así, agachadiño, e me di, va, eu aquí, a verdade é, como non estou de acordo, non veño a facer nada. Que lle parece a vostede, señor alcalde? E eu dixen, oye, pois te quer marchar, márchate. Pero foi vostede o que non quería quedarse alí. Foi vostede quen, como un gusano,. Veu alrededor de min, estuvo dando voltas e me di, eu aquí non estou de acordo con isto. Pois, que pinto aquí? E dixen, pois, se queres, márchate. Pero vostede cree que eu expulso a alguén de calquer órgano, de calquer sitio? Algunha vez na miña vida alguén pode dicir que eu expulsei de calquera reunión? Vostede que non iba a pintar nada alí. Eu repito, e por suerte non o debeu oír nadie, pero os que estaban alí saben perfectamente que vostede se acercou, estábamos falando na entrada, estaba co señor Etelvino, con varias personas máis, non sei se estaba dona Beatriz, e vostede me dixo polo baixiño, e eso é certo, don Gonzalo me dixo, va, eu aquí, a verdade, non estou de acordo, non fago nada. E eu lle dixen, bueno, oye, pois, se non queres estar, pois non tes que estar. Non eres imprescindible. Eso non me recordo exactamente as miñas palabras, pero foi proposta de vostede. Foi vostede o que dixo, va, eu non me vou facer nada, pois non estou de acordo. Xa había plasmado na primeira reunión que vostede non estaba de acordo con aquelo. Eu lle dixen, bueno, pois se non quere estar, non quere estar, nadie te obliga. E agora veña dicindo que eu expulsei. Pero de que vai vostede? Vostede é un mentiroso, un miserable. Mentiroso é o que di. Penso un pouco, que non doi nada, non fai daño. Penso un pouco. Bota por esa boca todo o que se lle ocurre. Todo o que se lle ocurre, lle dá igual, vamos reducir o 25%. É vostede un mentiroso. E por moitas veces que salga na súa televisión, seguirá sendo un mentiroso. Mentiroso. Pode seguir. A quen lle toca? Doña Beatriz. Gracias. La verdad es que esto es bastante lamentable. Con respecto al señor Jácome, yo lo único que recuerdo de esas mesas de trabajo, además, y debo decirlo, es una intervención en la que dijo que no estaba de acuerdo de nada y cuestionó a la universidad que estaba en esas mesas, diciéndoles, además, en cuanto entró, que qué hacían ahí, que no eran ejemplo de nada. Es lo único que ustedes aportaron a esa mesa de trabajo. Don Xosé. Eu non teño as actas, pero dubido moitísimo que o señor Jácome asistira a 8 reunións. Vamos, eso non o crees ti? Bueno, igual ves doble, ou crees que asistes 3 veces ás mesmas reunións, porque non foron tantas. Pero a partir de aí, por certo, o que comentaches, o rifirrafe entre o alcalde e o señor Jácome, eu estaba adiante, igual que outros reporteiros gráficos que lembro as gargalladas, as risas, despois de que ti dixeras textualmente que aí non pitabas nada. Entonces foron os propios reporteros gráficos que dixeron, hostia. A prensa non dice eso, non dice eso. Sí, bueno, en fin. Hemeroteca, hemeroteca. Aparte, eso non é entrar tampouco no momento da discusión. O que está claro é que este plan de emprego municipal debería sair adiante. Debería sair adiante. Vamos a ver, é que mira outra cousa, facendo, é que métese aí no fregado. Outro día preguntoume si me lera eu esa da lei do que decía antes do BOE, que para el debe ser unha revista, que sei o 30 de decembro. No suplemento do 30 de decembro aparece algo redactado que dice que é imposible que fagades o plan de emprego. A ti liches a lei esa? Digo, sí, e ti? No. Para qué? Don Gonzalo. Sí, pulse. Muchas gracias, señor alcalde. Empezaré por Beatriz Tejada, que dice que yo no aporté nada a esa mesa de trabajo. Hombre, sí que aporté. Dije que nosotros solo creíamos en que realmente había que favorecer las cosas a quien genera empleo, que son los autónomos, empresarios, pequeños comerciantes. Dijimos que había que hacer eso, una bajada de tases. Lo que pasa que se nos consideró que no era una medida que le interesaba. Eso no quiere decir que no la aportara. Yo puse una medida tremendamente sencilla, que es la única que se puede hacer del Concello de Orense. Cuando una persona hace una reforma y le cobran de tasas, le clavan, más que le cobran, le clavan de tasas 3.000, 4.000, 5.000 euros, intenta bajarle las tasas a los pobres orensanos que intentan hacer un negocio. Ponerle las cosas más fáciles en los impuestos es la mejor forma de intentar favorecer el clima empresarial, porque al final quienes realmente generan empleo son, nos guste o no, los empresarios son los únicos que generan empleo, por mucho que muchos los demonicen, sean grandes o pequeños empresarios, pero son quienes generan empleo al margen de la administración, que ya sería un empleo más artificial. Es por nosotros la vía que vamos, porque realmente el concello lo que tiene que hacer es, y sobre todo también, no solo bajar las tasas. Cuando alguien pide una licencia para hacer una obra, intenta dar una licencia en tiempo récord, para que no esté esperando el empresario. Y no, sin embargo, lo que hacen que es mantener a las grandes empresas como los parkings sin licencia, los tienen 30 años dejándolos operar, y al pequeño empresario le cierran el comercio enseguida si no tiene nada arreglado. Esa es la diferencia que hay. Señor alcalde, usted dice que yo me acerqué a usted como un gusano el día de la reunión. Es posible, porque, a lo mejor, porque los gusanos ya sabe que van a los cadáveres, cadáveres políticos me refiero. Mire, yo nunca miento y usted nunca me llamó mentiroso y además qué cantidad de veces. Mire, otra cosa, sí que es verdad, es verdad cómo se enfocan las cosas. Por ejemplo, antes dije que había asistido a 8 reuniones, es verdad, creo que asistí a 5 o 6. Non foron 8, foron 5 o 6. 5 o 6 sí que foron, haz de cuenta que la primera llevo unha reunión de portavoces aquí, más otras 4 y el otro día la última. O sea que yo creo que a 6 reuniones asistí. Non fun a 8, pois o mellor non fun a 8, vos fostes a 9, eu debín ir a 6. Pero penso que a 6 fun. Señor alcalde, o que pasou aquel día foi que acerqueime por alí e lle dixen: mire, esto de aquí, a verdad que non sei sin asistir, porque de que van falar, porque realmente eu estou en contra desta historia e tal, que van proponer? E me dixo, bo, a verdad que sí, a verdad que tú estás en contra tal, realmente podes iste tal. Oye, fíxome un xesto que me sentí totalmente desprestixiado e díxenlle á prensa, botoume dalí. E de hecho na prensa, o día seguinte se puxo, botoume a toques destemplados. Entón, oye, que pasa? Que non me dixo no salón, levántate, vaite. Non, non me dixo eso. Pero a forma como me dixo, como me invitou, realmente sentíme totalmente expulsado. O mellor usted non me quería dicir eso. Bueno, vale, pero recuerdo que Rosendo me chamou e me dixo, oye, como deixas que o alcalde che fale nesos términos? Entón é unha forma de velo. Agora, personalmente, cando eu digo que usted me botou dalí, sigo dicindo, oye, técnicamente non me dixo vaite. Non, pero hai moitas formas de dicilo. Hai moitas formas de invitar a xente que se vaya fora, señor alcalde. Hai moitas formas de facelo. Decir nada más que la única forma realmente, dicen ustedes que este es un plan de empleo interesante y que, el plan, y que además generar empleo es lo más importante que hay en la población. Señor Barquero, me lo pone usted a huevo. Dice usted que generar empleo es importantísimo y que este plan de empleo es importante. Oye, no gaste usted, no se le ocurra gastar solamente 3 millones de euros. Gaste 30. Gaste 30 y multiplica por 10 el trabajo en Orense. Si este plan de empleo gastando 3 millones de euros es eficaz, no gaste 3, gaste 30. Eso sin dudarlo. ¿Pero por qué no gasta 30? Porque sabe que esto es un paripé que no vale para nada. ¿Por qué? Porque aparte el Concello de Orense no tiene competencias. ¿Por qué vamos a votar en contra del plan de empleo? Porque el Concello de Orense no tiene competencias y es ilegal. Por eso, siguiendo el informe del señor interventor, tenemos que votar en contra. Ustedes son unos mentirosos, son ustedes, que sabiendo que esto no se va a llevar a cabo porque es ilegal, lo sabe el señor Medina, por mucho que se haya leído el BOE, yo no hace falta que me lo lea entero, pregunto a quién tengo que preguntar. El señor interventor ya me dijo lo que había. Entonces, como es ilegal, este plan de empleo no es competencia del Ayuntamiento de Orense, al final yo tenía razón, la persona apestada que me miraban en la reunión y decía, mira este loco que dice, al final yo tenía razón, lo dice el Estado español y lo dice la circular de la Federación de Municipios y Provincias, y lo dice el señor interventor, el Concello de Orense no tiene competencias para llevar a cabo un plan de empleo como ustedes han diseñado. Punto. Moitas gracias, don Gonzalo. Ben, do que lle dixen don Gonzalo, solo me arrepinto dunha cousa e lle pido disculpas, o desa palabra que non debería haber utilizado, que é a de gusano. En todo o demais, lle garantizo que me manteño nas miñas palabras, pero eso, dende logo, é un lenguaxe que non é o acorde con calquera dos que nos topemos aquí. Pero sí manteño que vostede non pensa as cousas. Vostede se levanta por a mañán e Democracia Ourensana é vostede o que se lle ocurre ese día. E o seu porcentaxe de acerto ou de certeza é eso, o das 8 reunións ou 5 ou 6 reunións, é dicir, o que primeiro se lle ocurre. Por tanto, respete, se vostede é demócrata e se considera legítimamente para ser algún día alcalde ou responsable deste concello, cousa que dubido, pero se o deciden os cidadáns, a mí simplemente me gustaría estar na oposición, de verdade. O día que vostede goberne este concello, me gustaría estar na oposición, para ver as virguerías que fai, para ver o modelo de empresario e de gestor que é don Gonzalo Jácome. Me gustaría verlo. Me gustaría ver como traslada eso que se lle ocurre mentalmente que non pensa a realidade. Ver feitos, non só predicar, sino dar trigo. É aportar algo, non é ser continuamente antisistema e porse en contra de todo. É moi fácil destruir, é máis fácil construir. Perdón, é moi fácil destruir, construir é bastante máis complicado. Me gustaría velo construindo a vostede no futuro. E ojalá eu este na oposición cando vostede goberna, despois falaríamos. Vale? Non me duría en prendas de facerlle oposición e recordarlle todo o que escoitamos aquí e todos os consellos que nos dá e a ver como rebaixa todos os impostos a todos os cidadáns. Ben, vamos a proceder á votación. Eu creo que hai unha emenda, eu creo que si acepta a emenda, non hai aceptación da emenda, eu creo que nós tampouco vamos a aceptar, por tanto, en primeiro lugar vamos votar a emenda e despois votaríamos a moción. Votos a favor da emenda, 11 votos a favor, votos en contra da emenda, 14, 16 votos en contra, votos a favor da moción conxunta, 14 votos a favor, votos en contra, 13 votos en contra. Queda, polo tanto, aprobada a moción. E pasamos xa ao turno de rogos e preguntas. Creo que xa non queda nada máis. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo, sí. Sí, un momentiño, por favor. Sí. Hola, aí, sí, probando. Mire, señor alcalde, quería hacerle una pregunta. Resulta que <clears throat> ya están notificados dos instalaciones ilegales de esta ciudad, que son los parkings públicos de tanto la residencia, que es uno de los más caros de España, y el de la Rúa Concordia, están notificados por el Ayuntamiento de Ourense. Usted mintió y no dijo esa verdad, estaba ya a punto de estar todo en regla, cuando realmente el Ayuntamiento de Ourense les mandó una nota en la que realmente se daba a precitar de forma inmediata. Y ahora depende que ese precinto se haga de la Junta de Gobierno, que son ustedes. Entonces ustedes al parecer están retrasando eso, pues ya lo podían haber hecho en la anterior junta y lo están retrasando lo máximo que puedan. Entonces, pues primero quiero decirle que usted ya sabe que si usted lo va a retrasar más tiempo del que realmente se puede entender en la ley, que es algo justificable, sabe que lo denunciaríamos por prevaricación a usted, que es el alcalde, por la vía penal, porque obviamente no está cumpliendo la ley, porque la ley lo obliga, lo sabe perfectamente, a que no puede mantener esos locales abiertos. Pero mi pregunta es, ¿qué es lo que hace que mueva? Es una pregunta porque me gustaría saberlo por curiosidad, no es un ruego, es una pregunta. ¿Qué es lo que hace que mueva, que favorezca de forma tan salvaje a esas grandes empresas? O sea, mi pregunta ¿es porque le dan dinero por detrás, obviamente ilegal? Y si en caso de que fuera dinero lo reconociera, ¿cuánto es, por favor? Don Gonzalo, si vostede me quere denunciar por calquera cousa, vaya directamente ao xulgado e nos veremos alí. E lle digo que respéteme e tampouco me acuse daquelas cousas que non pode probar porque entón o mellor que vou ao xulgado son eu. Don Gonzalo, lle repito, si vostede considera que este alcalde, o goberno municipal ou eu como persona cometín calquer delito, vaya ao xulgado. Xa nos ten acostumbrados. Na miña opinión, vostede vai ao xulgado de forma infundada, non probada, única e exclusivamente por intereses espurios, intereses escuros de vostede e de outros grupos. E o veremos cando acaben esos pleitos. Veremos o grado de verdade que ten vostede nas súas denuncias. Pois volva a denunciar. Se vostede ten probas de calquer delito, animo a denunciar. E se non, ponmo enriba da mesa. Se fai falta, me autodenuncio eu mismo. Si quere que se analice calquer cuestión. Vostede que vai de tan legal, e qui se adoptou un acuerdo ilegal cando me recusaron, en contra dos informes técnicos, autodenúnciese vostede, don Gonzalo. Polo tanto, non lance injurias, insidias ou calumnias. O tempo, don Gonzalo, o tempo e a xusticia van poñer a cada un no seu lugar. E lle podo asegurar que se eu cometí unha falta, os tribunais o dirán. Pero eu non pararei de pedir o seu cese e a súa dimisión por o dano que está a facer este concello, a concelleiros e a funcionarios, por as súas denuncias infundadas. Antes lle fixe unha proposta e se calou. Se calou. Porque sabe que vostede cando fai esas denuncias é porque cando fala simplemente non pensa o que di. Di o primeiro que se lle ocurre. Lle dá igual mentir. Eu lle dixen aos medios, eu lle dixen a que me botou fora, que, etcétera, etcétera. Don Gonzalo, o tempo e a xusticia vai poñer a cada un no seu lugar. Se vostede cree que este alcalde cometeu calquera infracción, denuncio e nos veremos nos tribunais. E como siga así, non se preocupe, cando eu entenda que vostede cometa un delito por injurias ou calumnias, non se preocupe que eu o denunciarei. Entón falaremos nos tribunais. Pero as cousas nesta vida non son o que a vostede primeiro se ocurre e o di na súa televisión. É porque sale na súa televisión pensa que eso é certo. Ten máis preguntas? Moitas gracias. Por parte de Democracia Ourensana, perdón, por parte do BNG, disculpas por se consideran un insulto co que os identifique con Democracia Ourensana. Non hai que chegar aí. Eu teño un rogo e unha pregunta. Un rogo dirixido directamente ao alcalde, que non tralla unha modificación orzamentaria cos 3 millóns do plan de emprego, porque non vai a atopar apoios. Ese rogo é un traslado xa feito público en varias ocasións. O BNG quere que o plan de emprego municipal vaya nos orzamentos. E entón a pregunta é, Vai introducir agora no borrador, unha vez que está aprobado ese acordo político, o plan de emprego nos orzamentos? Mosquera y Pumar ofrece desde hace 54 años sus servicios en el sector de la electromecánica, adaptándose continuamente a las nuevas tecnologías. Mosquera y Pumar cuenta con un personal altamente cualificado, con flota de vehículos taller, con modernas instalaciones, con medios y equipos tecnológicos para comprobación y medidas. Mosquera y Pumar, venta, instalación y reparación de grupos electrógenos, montajes eléctricos, motores eléctricos y bobinado de motores. Celebra con París Difusión, Peluquería y Estética su 35 aniversario. Si quieres un trato personalizado, si buscas asesoramiento para elegir la mejor opción acorde con tu estilo y personalidad, el Salón París Difusión trabaja desde 1978 para satisfacer las necesidades de cada cliente. París Difusión, porque creemos que la belleza no es solo cuestión de azar. Por todo hecho y por muchas razones más, pensamos que la autonomía en las mujeres se consigue con el empleo, con el trabajo, y una de las formas de conseguirlos también sería a través del mundo empresarial. Por esta y por muchas razones más, desde el Grupo Municipal de Partido Popular pedimos que en el plan de empleo municipal se contemplen medidas específicas para fomentar el emprendimiento femenino e instar a todas las administraciones públicas dentro de sus respectivos ámbitos competenciales a realizar campañas divulgativas encaminadas a la formación del ámbito de emprendimiento femenino y potenciar políticas y programas de apoyo a este emprendimiento, a la consolidación de proyectos empresariales, etcétera. Nada más y doy por finalizada mi primera intervención. Moitas gracias, dona Belén. Por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Sí, buenos días a todos. Rescato aquí, antes de nada, las palabras de mi compañera Ximena, que demostraba una tremenda sensibilidad por las víctimas de la violencia de género. Demostraba una tremenda sensibilidad. Es una pena que no demuestre esa sensibilidad por las víctimas del terrorismo. Cuando aquí se hizo una moción por el tema de condenar el terrorismo, ellos votaron en contra de condenar el terrorismo. Así que es una pena que esa sensibilidad que demuestra por las mujeres con la violencia de género no la demuestra así por las víctimas del terrorismo. Se ve que cuando mata a ETA le da igual que sean hombres o mujeres. Cuando mata a ETA le da igual. Sobre todo aparte de apoyar a Otegi como apoyó aquí en un pleno. Bueno, vamos ya con la moción esta que presenta el Partido Popular. Y lo primero que tengo que decir es que es fascinante la exposición que ha hecho Belén, porque se coge antes a un mentiroso que a un cojo. O como dice también el refrán, consejos vendo, pero para mí no tengo. Resulta que dice que achaca a la sociedad y al mundo empresarial. Y desde luego yo aquí no me voy a meter en este tema, porque es un tema que no es municipal. El tema de la conquista, yo creo que de las mujeres en la empresa y en el mundo laboral, yo creo que es un tema más estatal y autonómico que un tema que tomar local, al margen de que por supuesto tenga un punto de, o sea, realmente haya una base o no, creo que no es un tema municipal, pero en cualquier caso, Belén del Partido Popular ha traído aquí este tema y ha dicho que le parece realmente triste, en la exposición además que dicen aquí, la participación das mulleres no mercado de traballo cada vez maior. Non obstante, aínda persisten as desigualdades laborais, especialmente nos postos directivos. Y dice que en estos puestos directivos la mujer está en torno a un 13,5% y está en contra de esta cuota tan baja que nos refleja un poco lo que es la mujer en la realidad, que es el 50%. Entonces, achaca que solo es un 13,5%. Entonces, yo lo primero que digo aquí es, oye, Que empiece a dar ejemplo el Partido Popular y en todos los puestos directivos, es decir, a todos los candidatos a la alcaldía, que sean mitad y mitad, ya que tan en contra estás de que solamente el 13,5% de los puestos directivos sean mujeres, que empiece el Partido Popular dando ejemplo y que presente una proporción equitativa en las candidaturas a las alcaldías. Pero resulta que en las candidaturas a las alcaldías, el número uno en casi todas es hombre, en el 90% de los municipios. En el 90% de los municipios el candidato siempre es hombre. Entonces, el Partido Popular, que tiene ya esa sartén por el mango, pues venga, que empieza a demostrar eso. Y el Bloque igual, que también anda con ese rollo, y la mayoría de los candidatos son hombres. Entonces, que no me vengan vendiendo consejos de decir, no, no, la mujer tiene que estar al 50% en los puestos directivos, pero luego los candidatos son casi todo hombres. Eso es una hipocresía, en mi opinión. Respecto después a lo que es tratar aquí esta moción, es también una tremenda hipocresía que se trata aquí esta moción. ¿Por qué? Porque resulta que esta propuesta de que en el plan de empleo municipal se tenga en cuenta un apartado para las mujeres, al margen de que esté bien o no, me parece fuera de lugar por una razón. Porque en las propuestas que ha habido de la reunión de plan de empleo, que han sido unas 15, la señora Tejada tuvo tiempo suficiente para hacer esa propuesta y ponerla como norma sine qua non. Y nunca la puso como norma sine qua non, ni protestó, no, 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 esto de aquí para que el PP apoye es imprescindible esto. Nunca dijo eso, que es imprescindible que en el plan de empleo municipal tiene que haber un apartado de la mujer y que si no, no apoyaban esa moción. No, no. El Partido Popular, el PSOE y el Bloque apoyaron el plan de empleo sin esa condición sine qua non que exigía el Partido Popular. ¿Por qué ahora sacan aquí esta moción? ¿Para qué? Para quedar bien delante de los medios y la gente y decir, mirad, mirad cómo el PP apoya a las mujeres. Es todo una auténtica hipocresía. Aparte, otro tema también incongruente. El señor Rosendo montó un pollo el otro día en la reunión de Hacienda con el señor Barquero a ver por qué en el plan de empleo se llevaba una moción cuando no tenía sentido que el plan de empleo municipal se llevara como moción. Y ahora resulta que ellos presentan una moción para el plan de empleo municipal. O sea, esto es un escándalo, esta gentiña. Son gentiña, gentiña. Moitas gracias, don Gonzalo. Por parte do BNG, don Xosé. A verdade é que esta moción é un exemplo máis da incoherencia, da falta de coherencia total do Partido Popular. Fundamentalmente por dous cuestións. Primeira, eu tamén pensei, como comentou agora o concelleiro de Democracia Ourensana, que o Partido Popular retiraría esta moción despois de facer a roda de prensa de onte dicindo que iba a atacar o plan de emprego, que non estaba disposto a apoiar ese plan de emprego, que o PSOE e o BNG estaban enganando os desempregados e que, bueno, iban a poñer paus na roda para que isto non se levara adiante. A verdade é que, si por un lado onte o señor voceiro do Partido Popular, o antonte, perdón, fai unha roda de prensa para decir que o plan de emprego non se pode levar a cabo, non se entende moi ben como, por outro lado, presenta unha moción para intentar modificar ese plan de emprego. É dicir, xa digo, eu pensei que iban a retirar a moción, porque sería o lóxico. Non vamos intentar modificar algo que despois vamos intentar tirar, ou é que tampouco se falan entre vostedes e entonces unha cousa que di unha persoa do grupo, pois resulta que é totalmente contraria a que di outra persoa. Tamén, abondando no que decía Jácome, é certo que nas reunións do plan de emprego a persoa que estaba en delegación do Partido Popular, a concelleira Beatriz Tejada, non fixo nada por incrementar esa cuestión da presencia da muller. Todo o contrario. Alí públicamente dixo que estaba en contra da discriminación positiva das mulleres. Públicamente dixeches nas reunións que estabas en contra da discriminación positiva das mulleres, porque nós queríamos introducir esa cuestión das mulleres en todos e cada un dos apartados. Entón, claro, ou non se falan entre eles, ou o que é máis lóxico, e é certo, e todo o mundo ve, queren aproveitar o día 8 de marzo para facer esta moción. Únicamente, decirlle tamén ao representante de Democracia Ourensana que nas súas intervencións vese claramente o que de verdad ten na cabeza, non? Lóxico, non? Simplemente ler na frase do que di e como di. Ás veces está falando para os seus televidentes e está falando á cámara, basicamente, non? E xa desde hai uns meses, tamén o vimos todos na súa televisión, que ten as eleccións na cabeza. Entonces ahora só pensa nas eleccións. Está co de alcalde in pectore e únicamente se refire ás eleccións. Entón está pensando en esto, nas campañas, nos candidatos, nas candidatas, e transforma unha moción que é sobre emprendemento femenino en ver cantas mulleres ten cada lista política para as eleccións. Porque o tes na cabeza, xa non o podes sacar de aquí a un ano e medio. E recórdoche nese caso que o BNG tiña na súa lista nas últimas eleccións unha muller. Moitas gracias, don Xosé. Dona Belén. Muchas gracias, señor alcalde. Lo primero de todo, señor Barquero, es darle las gracias por apoyar esta moción. Y a los señores de Democracia Ourensana le quisiera decir, señor Jácome, ya sabemos el interés que tiene usted por los ciudadanos. ¿Qué es lo que le quiere decir usted a los ciudadanos? Usted no viene al pleno a traer propuestas ni a traer iniciativas. Usted viene al pleno a hacer teatro delante de su televisión y que los ourensanos sepan lo que usted quiere saber de lo que ocurre en el pleno. A eso viene, porque creo que en un tema como mujer, hacer demagogia y la política que está haciendo no tiene mucho sentido de preocuparse si en las listas van el 50%, el 80% o el 100%. Quisiera yo saber en las listas de Democracia Ourensana si el candidato es una mujer, porque creo que estoy viendo bien y creo que es un hombre. Ahí el 100% es masculino, señor Jácome. La moción que traemos aquí, usted la podrá ver con las ideas que quiera, politizar o no politizar, pero es apoyar a la mujer. Esta es una moción de apoyo a la mujer que en un punto se toca el plan de empleo. No es verdad lo que acaba de decir usted, Somoza, sobre si mi compañera estuvo de acuerdo o no estuvo de acuerdo si no, enséñeme el acta donde se dice eso. Pero en último caso, el plan de empleo aún no está aprobado y hay una idea que es que contemplar las mujeres a través del emprendimiento, que las mujeres sean empresarias. ¿Por qué no? No somos todos iguales, señor Somoza. No todos queremos politizar la educación, no todos queremos politizar el tema de mujer. Está en sus manos. Si quiere, apoya la moción y si no quiere, no apoya la moción. Y se lo dice a las mujeres, a todas, con las que ustedes hablan y con las que no habla. Eso es el tema. Otras administraciones sí lo están haciendo. No queremos con esta moción decirle a la Xunta ni al Ministerio lo que tiene que hacer. Claro que no. Aquí estamos hablando de realizar campañas de divulgación, al igual que se realizan otras campañas, porque otras administraciones sí ya lo están haciendo, porque en la Xunta tenemos el programa EMEGA, que acaba de dedicarle desde el año 2009 al año 2013, se llevan investidos en este tema más de 3 millones. A nivel central tenemos el programa Emprendementos, etcétera, etcétera. En sus manos está, si quieren apoyar a las mujeres, que tengan más autonomía y más libertad, ya que la única forma que hay de tenerla es a través del empleo y por qué no vamos a creer en las mujeres como empresarias. Este es el tema que se está tratando en esta moción. No estamos hablando aquí, la moción del plan de empleo llevamos otra moción hoy en el Pleno para hablar de ella. Esta es una moción sobre el tema de mujer, donde no se quiere hacer demagogia ni politizar el tema. No todos somos iguales, señor Somoza. O a lo mejor ustedes sí lo quieren utilizar. Nada más, muchas gracias y doy por finalizada mi intervención. Moitas gracias, dona Belén. Don Gonzalo. Nada, en Democracia Ourensana nos vamos a abstener porque, <clears throat> al margen de que tenga base o no esta reivindicación, obviamente, de los derechos de la mujer, nosotros creemos que esta moción no procede por lo que hemos dicho, lo que hemos citado anteriormente. Esta moción, primero, esta moción está un poco supeditada a la moción que se presenta luego al final del pleno sobre el plan de empleo y que no tenía que ir como moción porque además Beatriz Tejada tuvo suficientes ocasiones para realmente hacer esta propuesta. O sea, realmente este es un brindis al sol para quedar bien del Partido Popular e intentarse anotar un tanto con esa hipocresía. Básicamente yo lo que antes quería era matizar simplemente unos temas matemáticos que me parecen absurdos aquí lo que se ha dicho, porque lo que no se puede hacer es caer en contradicciones matemáticas básicas. Por ejemplo, ha dicho antes el Medina del Bloque Nacionalista Gallego que ellos en las últimas candidaturas, pues oye, presentaron en Galicia, pues presentaron al menos una mujer, que era Isabel aquí del bloque, ¿no? Y claro, yo dije precisamente eso, que ellos están reivindicando que las mujeres deberían tener un 50% aproximado de cuota, pero en los puestos realmente de mando, donde son los de alcaldía, los que realmente a muchos <laughs> candidatos eso que le mola, ahí vemos al señor alcalde cómo se agarra ese puesto con lo que haga falta, ¿no? Pues la mayoría son hombres. Entonces Medina me decía eso, que oye, que eso no es, que ellos, el BNG por lo menos presentó a una mujer. Es que me está dando la razón. Si presentó a una mujer de los 10 principales municipios gallegos, es un 10%. O sea que el BNG es también un partido tremendamente machista. Es todo hipocresía, este rollo de decir que quieren ayudar a las mujeres, es todo hipocresía. Los candidatos a alcaldía son casi todo hombres. Entonces, ¿qué vendéis? Tanto el PSOE como el Bloque, como el PP. Solamente vendéis eso. Después me dice que aquí Isabel, que en nuestro partido en Democracia Ourensana, que claro, que el 100% son hombres. Hombre, si es una candidatura, siempre vamos a ser el partido más injusto y menos equitativo de España, porque si va una mujer será el 100% mujer y si va un hombre será el 100% hombre. Al ser una candidatura es normal que ocurra eso. La única solución, y ya que venimos del campo de la música, Isabel, sería que metiéramos a un castrati, meter a un castrati e intentar acercarse a más o menos así. Y respecto a que nosotros venimos aquí a hacer un programa de televisión, solamente puedo decirle que gracias a Dios que hay un programa de televisión para enseñar a los ciudadanos quiénes son ustedes. Moitas gracias, don Gonzalo. Ben, simplemente quería mostrar o meu profundo desagrado por as palabras sempre de desprecio aos demais membros da corporación de don Gonzalo. E simplemente dicirlle que serán os cidadáns os que valoren a cada un, e eu estou convencido que a vostede o retratan os seus propios actos. Moitas veces eu me pregunto se o seu hobby é defender os intereses dos cidadáns e a súa verdadeira vocación pois é facer ese programa de televisión e ser a dun programa de televisión. Pero bueno, os feitos de cada un e as accións o porán no seu lugar, o definen. Esperemos a que se pronuncien os cidadáns, esperemos a que se pronuncien os xuíces nesa política de denuncia permanente que vostede leva a cabo durante este mandato. Esperemos a valoración dos cidadáns e deixe de insultar, aínda que sea subliminalmente, de despreciar o resto dos membros desta corporación. Vamos a votar esta moción. Votos a favor da moción. Son 22 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra e dúas abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a Iniciativa Legislativa Popular de Medidas para a Creación de Emprego en Galicia. Creo que da Confederación Intersindical Galega, da CIG. Ten a palabra por parte do BNG, dona Ximena. Sí, obrigada, señor alcalde. En galego, que desde que se aprobou a Lei de Normalización Lingüística por unanimidade no Parlamento deste país é a lingua vehicular das administracións públicas. Digo polo señor Barquero, que hoxe decidiu ser bilingüe e me deixou así un pouco extrañada. Ben, o Bloque Nacionalista Galego trae hoxe aquí a debate unha moción que é unha traslación da iniciativa legislativa popular que a Confederación Intersindical Galega vai a presentar ao Parlamento deste país para o seu debate, na que se propoñen 100 medidas para a creación e o fomento do emprego en Galiza. Traemos aquí unha proposta que está percorrendo todo o país a través da central sindical e que está recollendo, creo que se non me engano moito, xa van máis de 25.000 sinaturas para que se debata no Parlamento galego. Segue a recollida de sinaturas para trasladar as propostas que se fan para a creación de emprego en diferentes ámbitos da economía galega. O BNG comparte coa Central Sindical Galega a análise que se fai en esta iniciativa e en esta campaña sobre a situación que estamos a vivir en Galiza a respecto da nosa economía e tamén sobre moitas das cuestións e das propostas que se fan das medidas para a creación de emprego en este sentido. O primeiro do que nos fala a proposta da Central Sindical é da situación que estamos a vivir a nivel de crise. Bueno, compartimos tamén a análise que se fai de que isto non é tan só unha crise do sector financeiro, senón que estes mesmos sectores están aproveitando a situación económica para un novo proceso de acumulación da riqueza en mans de unhas poucas persoas. Non deixan de aumentar o número de millonarias e de persoas con grandes recursos económicos a base de empobrecer cada vez máis as clases traballadoras e, nomeadamente, pois neste caso, a clase traballadora galega. Tamén se fai un análise que compartimos dende o BNG sobre a situación de Galiza como nación periférica de Europa e a dependencia colonial que temos do Estado español, a incapacidade que ten en estos momentos este país para xestionar os seus propios recursos. Non só os recursos naturais, senón os problemas que temos agora cando desaparecen os nosos recursos e as nosas ferramentas financeiras coa venda das caixas, quedámonos sen todos eses recursos, da incapacidade que temos frente ás políticas europeas e ás políticas centrais do Estado de xestionar todo o que ten que ver cos nosos sectores básicos e cos nosos sectores productivos, todo o que son as políticas pesqueiras por mandato da Unión Europea fronte ás que Galiza non pode ter unha voz propia e non pode entrar en todas esas negociacións a respecto das cuotas que agora por pertencer á Unión Europea nos corresponden e todas esas negociacións que finalmente e desgraciadamente nos acaban situando en posicións moi difíciles de asumir para eses sectores, todo o que ten que ver coa xestión e a protección dos recursos naturais, a respecto, por exemplo, da minería e do resto de recursos, os recursos enerxéticos, todo o que ten que ver coa incapacidade que ten este país, aínda producindo un excedente de enerxía, aínda trasladando ou provendo desa enerxía a moitas outras partes do Estado español, resulta que a tarifa eléctrica en Galiza pois é máis elevada que en outras partes do Estado e non temos ferramentas propias, digamos, tampouco para o financiamento do sector público, para todo o que ten que ver co emprendemento en materia económica e financeira de industrias estratéxicas e sectores estratéxicos de economía. Hai que facer outra política fiscal necesariamente para que as familias afronten a situación que están vivindo. E estas son as propostas que fai a Iniciativa Legislativa Popular e que o BNG lle pide a esta corporación que apoie. A moción o que pide é que se apoie o traslado destas iniciativas ao Parlamento Galego, o seu debate en Parlamento será alí a central sindical quen a defenda unha vez que chegue, e tamén que se invite ou que se fomente que as veciñas e veciños de Ourense apoien tamén que estas 100 medidas cheguen ao seu debate no Parlamento galego. Non é necesario que todas as que estamos aquí estén de acordo con todas as medidas, senón coa necesidade de que debatamos sobre estas alternativas que son diferentes ás que se veñen poñendo en marcha para intentar frear a crise, pero para que non paguemos esa saída da crise as traballadoras. Moitas gracias, dona Ximena. Don Gonzalo. Hola. Por Dios, qué suplicio de moción hemos oído del BNG. Además, otra vez más en temas que no tienen nada que ver con el Ayuntamiento de Orense. Temas que son del Parlamento de Galicia. Primero, nos empieza aquí hablando de que la CIGA, o sea, el sindicato de la CIGA está a impulsar... A mí que me importa el sindicato de la CIGA? Si estamos en el Ayuntamiento de Orense, si en la Xunta de Galicia no gobernáis, oye, perdona, no es culpa del Ayuntamiento de Orense. Intentad tener más votos la próxima vez en la Xunta de Galicia y gobernar, pero no vengáis aquí a tratar temas de la Xunta de Galicia. Orense tiene cantidad de problemas. Uno de ellos está propiciado por vosotros, que mantenéis en el poder a este partido que está totalmente putrefacto, y sois vosotros los que lo mantenéis en el poder. Eso es un problema de Orense, solucionar los problemas de Orense y dejaros de rollos de ideología nacionalista, que lo que tenéis que hacer es presentaros a la Xunta de Galicia. Decís en vuestro escrito este párrafo que es fascinante. Galiza necesita autogobernarse, decidir sobre todo aquilo que precise para o seu libre desenvolvemento e para a mellor defensa dos intereses da clase traballadora galega. Os equivocasteis totalmente de escenario. Tenéis que ir al Parlamento español a defender la independencia de Galicia ou a la Xunta de Galicia, pero no venir al Ayuntamiento de Orense. Yo creo que os estáis realmente riendo de la población. Luego, en las propuestas que hacéis, decís que una de las propuestas que tenemos que hacer aquí hoy es animar a veciñanza do noso concello a apoiar esta iniciativa, animar a veciñanza, e damos así unha palmada na espalda a xente, veña, animad esta veciñanza. Vamos a intentar solucionar los problemas de los orensanos, que son muchos, y dejarnos de por vuestras frustraciones, de que no podéis a lo mejor estar en el Parlamento gallego, Parlamento español gobernando, que vengáis aquí a verter las frustraciones de que no podéis tener mayor cuota de mando. Pero oye, esto es el Ayuntamiento de Orense, si no os gusta... ¿Qué? Que non preparaste moita intervención, digo. Sí. Ah, bueno, lo que me importa es obviamente lo que digan los ciudadanos. Los ciudadanos. Don Xosé, por favor. Don Xosé, deixe que se explique. Nada, me parece que es otra moción de las que hacen perder el tiempo a todos los orensanos. Una moción que cuando la gente me dice por la calle, pero ¿de qué hablan estos temas ahí que vienen a hablar del aborto, en el ayuntamiento de Orense? ¿Esta gente de qué va? Y realmente seguir tratando en Orense, ciudad, de temas que no son de Orense, que son propios de la Xunta de Galicia, es para mí un insulto a los ciudadanos de Orense, como después veremos con el plan de empleo, que es algo tremendamente estatal y que de hecho ya la ley así lo indica, y le estáis dando vueltas al tema, ¿para qué? Para intentar quedar bien con la gente e intentar ganar votos. Pero ya habéis visto cómo os va en votos. Habéis bajado de 6 concejales a 3, en las siguientes es difícil que consigáis un representante. No sé realmente si os importa la voluntad del pueblo o no. Y señor alcalde, dice usted que ya se verán los ciudadanos a que se pronuncien y todo eso. A ver si llega pronto el día. Muchas gracias, don Gonzalo. Parte do Partido Popular, don Rosendo. Moito bo día a todas, señoras e señores. Señores do BNG, hoxe aquí son vostedes embaixadores sucedáneos da CIGA. Lles escribiu 3 páxinas e doña Ximena as interpretou á súa maneira. E fala da exposición de motivos, ela dixo algo sobre soberanía nacional de Galiza, carácter colonial do noso país, soberanía nacional á que aspiramos e manteñe viva a reivindicación pola soberanía nacional. Mire, señora Ximena e señores do BNG a nivel xeral, están vostedes de brincadeira ou queren confundir. Queren confundir aproveitándose dun tema tan trascendental e tan vital como é o emprego, o traballo. Semella que vostedes frivolizan co emprego unha vez máis. E vostedes, señores do Bloque e a CIGA que lles mandou traer isto, non son precisamente vostedes, digo, repito, adalides do emprego. Non. Si lle preocupan tanto porque se levantan das mesas de diálogo social, algo que non fixeron os demais sindicatos e axentes sociais. Explíqueme isto. Están polo emprego, polo benestar, e levántanse onde teñen que pór ideas e defender. Ahora piden árnica a través desta ILP. Por certo, se xa teñen 25.000 sinaturas e para levar unha ILP ao Parlamento de Galicia fan falta 15.000, a que veñen con este tema aquí? Tamén habería que explicalo. En isto vou a ter que darlle, aunque sexa excepcionalmente, ao señor Jácome a razón. Veñen a defender algo por ter que defender, porque senón non se entende. 25.000 sinaturas. Xa hai que debatir a do Parlamento. Non sei que pintamos aquí con este tema. En calquer caso, o Goberno da Xunta puxo en marcha xa novos contratos de formación dual destinados a mozos e ás mozas menores de 30 anos en situación de desemprego e a mediados de febreiro levan asinados 55 contratos nos que se invisten máis de 160.000 euros. Apoio ás fórmulas de emprendemento, así é, recentemente aprobouse a Lei de Emprendemento e de Competitividade Económica de Galicia, polo cal incentívase a contratación do segundo e tercer traballador autónomo para o exercicio 2014 e mobilizáronse máis de 50 millóns de euros para fomentar a posta en marcha de novas empresas. Como a CIGA se levanta das mesas de negociación, non debe saber isto e empregan o tempo en que? En dicirlle que vostedes sean os recadeiros para recitar o que lle escribiu en 3 follas para traer aquí esta moción. E tamén quero dicir que no Consello da Xunta do 20 de febreiro, hai 15 días, aprobouse o Plan de Emprego Xuvenil 2014-2015 dotado de 100 millóns de euros que beneficiará os vindeiros 2 anos a máis de 95.000 persoas a través de 19 medidas para fomentar a formación e inserción laboral da mocidade. Por último, nos orzamentos da Xunta do 2014 priorizan o gasto social, sanidade, educación e servicios sociais subirá ata o 80%, casi 10 puntos máis dos presupostos do 2009. Son as contas máis sociais de Galicia. Onte mesmo, claro, a CIGA xa lle escribiu isto hai casi un mes, onte mesmo, no Consello da Xunta, plan de emprego xuvenil incentivando con 15.000 euros a creación de cooperativas formadas por mozos e mozas. Señores do BNG, me parece moi ben que vostedes eran e queiran ser, e fixeron de recadeiros da CIGA. Parece ben, pero díganlles á CIGA, en calquera caso, que das mesas de diálogo social, mentras a CIGA se levanta, os outros sindicatos discuten, aporten ideas e fan logros, que aquí llos acabo de dar. E síntome tan galego como español e tan español como galego, polo menos os que estamos aquí. Falo galego cando me peta e hablaré castellano cuando me dé la gana. Son bilingüe, a pena é que non sea trilingüe ou cuatrolingüe. Eso non me ten en absoluto, en menosprecio para min. Polo tanto, aporten ideas, díganlle á CIGA que traballe, que este nas mesas de diálogo social, e despois poden facer. E se teñen 25.000 sinaturas, non perdan o tempo aquí, que con 25.000 sinaturas fan falta solo 15.000, xa teñen vostedes prioridade para debatir esta iniciativa legislativa popular no Parlamento, que sí queda alí. Excepcionalmente teño que darlle a que non lle quixera dar a razón, pero é así. Moitas gracias. Moitas gracias, don Rosendo. Don Gonzalo. Eu cando escoito expresións como queixo do país, teño claro máis ou menos o que é. Pero despois co BNG fágome un cacao tremendo. Fala a veces do Estado, do país, da nación, non sei que, non sei moi ben a que se refiere, vólveme tolo. Eu penso que vir aquí ao Concello de Ourense a falar desos temas que se equivocan. E se realmente non están a gusto nesta historia, deberían montar unha filial en Chaves, e montar alí un partido. En 2 anos vólvenos tolos alí a todos os de Chaves, que as reivindicacións. Alí farían reivindicacións españolistas, seguramente. Dice Ximena que é importante facer o de unha banca pública galega, importable Portela. Nosotros quizás también estamos de acuerdo en esto. Cuando los orensanos y los gallegos acabemos de pagar con nuestros impuestos el desfalco que ha habido en la anterior banca pública gallega, cuando lo acabemos de pagar dentro de 10, 15 años, podemos montar otra para volvernos a endeudar más, unha banca pública galega, ¿no? Y que conste que yo creo en el capitalismo de Estado, ¿no? Pero desde luego no en la forma que tiene el BNG de entender esa banca pública, porque ya hemos visto que han estado de consejeros en Nova Galicia Banca y el desfalco que ha habido es obviamente culpa, entre otros, de todos los partidos de aquí que formaban parte de los consejos de administración. Dice el bloque que quieren llevar a cabo a la Xunta de Galicia esta iniciativa con 100 medidas, 100 medidas para el empleo. Y me recuerda 100 medidas que habían presentado también en las anteriores elecciones municipales, habían presentado 100 medidas para el empleo. ¡100 medidas! O sea, 100 no las tiene ni Estados Unidos, 100 medidas contra el empleo. Pero non os dais cuenta que con 5 que funcionen xa chegan. Se houbera solo 5 que funcionaran, 100 medidas xa chegarían. O problema é que das 100 medidas, casi todas son ideas de perogrullo, e as 100 medidas non vale ningunha. Porque, como logo veremos en el plan de empleo, las medidas para crear empleo no suelen venir de los burócratas, nunca, y menos de un sindicato. Nos vamos a abstener porque esta moción no procede, porque no es algo del Concello de Orense, es más que una pérdida de tiempo, y tenemos que abstenernos porque obviamente no se tratan temas del Ayuntamiento de Orense, sino son reivindicaciones nacionalistas de gente que se equivocó de escenario, que están aquí cuando realmente donde querían estar es en la Xunta de Galicia, nada más. Muchas gracias, don Gonzalo. Don Gonzalo, que veña de vostede esa expresión de partido putrefacto, eu creo que era moi generoso cando decía que vostedes eran un grupo de amiguetes que se dedicaban a facer unha televisión, porque me parece que Democracia Ourensana é guión don Gonzalo Jácome, vostede. Democracia Ourensana é absolutamente vostede, nada máis que vostede. Parece lamentable que se refira así a outro grupo político. Me dá a impresión a veces que lle importan pouco os intereses dos veciños. A vostede o que lle interesan son as súas empresas e moitas veces penso que vostede representa aquí e defende aquí os intereses máis oscuros desta cidade. Torticeiros e espurios. Vamos a proceder á votación desta moción. Votos. No, non é posible. No, por favor. Señor Etelvino, de verdade, podes intervir por alusións, pero os outros membros da corporación cando son aludidos. O sinto, pero vostede non pode aludir. Vamos a proceder á votación desta moción. Votos a favor da moción. 3 votos a favor, votos en contra. 11 votos en contra, abstencións, 13 abstencións. Procedemos a pasar ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal de Democracia Ourensana sobre os medios de comunicación. Ten a palabra don Gonzalo. Bueno, después de dos mociones que no tienen nada que ver con Orense, vamos ahora con una moción que es estrictamente de Orense ciudad. Es una patata caliente esta moción para el PP, el PSOE y el Bloque. Es una auténtica patata caliente. Apuesto a que el Partido Popular votará, por supuesto, en contra, y seguramente los demás partidos también. Es una patata caliente porque Sobre todo, una batalla valiente con el medio de comunicación que más dinero recibe de esta ciudad, del dinero de los orensanos, sin el consentimiento de los orensanos. Los orensanos deberían saber que esta ciudad se gasta más de 1 millón de euros al año en medios de comunicación. Es un poquito más del 1% del presupuesto, bueno, en torno al 1% del presupuesto. Entonces yo creo que la primera pregunta que deberíamos hacernos, que se debería debatir y que nosotros siempre queremos en la participación ciudadana para tomar cierto tipo de decisiones, los ciudadanos orensanos deberían pronunciarse para saber realmente si están de acuerdo en que del presupuesto municipal de este ayuntamiento el 1% se destine a medios de comunicación. Estamos hablando siempre de la independencia de los medios de comunicación y hasta qué punto, si se le da dinero público, estamos interfiriendo o de una forma, aunque sea en el subconsciente, siempre puede influir en lo que ocurre, en lo que estos medios de comunicación, su forma de trabajar. ¿Por qué lo digo? Porque tenemos ahora mismo una denuncia en el juzgado por lo que nosotros creemos fue realmente una malversación de fondos públicos con facturas que el interventor consideraba que eran ilegales, que no se debían pagar y que el señor Agustín, levantando en pleno con el anterior alcalde, pues pagaban reiteradamente. Nosotros creemos que se ha incurrido ahí un delito penal y que, efectivamente, como dice el señor alcalde, vamos a ver en qué queda, pero nosotros que ha habido una malversación de fondos públicos, porque estaba pagando una empresa sin seguir las bases legales que se tienen que hacer para pagar las empresas esos servicios. El interventor advertía de que eso no era legal y ustedes le pagaban igual, como suele decir, por mis cojones. Se le paga y punto el dinero de ciudadanos, ¿no? Básicamente, la forma en que se gasta en los medios de comunicación, al margen de que si se deba gastar o no ese millón de euros o no, que es lo que nosotros venimos a debatir y que creemos que en época de crisis se debería reducir, nosotros por lo menos aquí un 25% por lo menos, está el tema de cómo se reparte el pastel. ¿Y cómo se reparte el pastel? Pues el grupo de gobierno debe tenerle muchísimo miedo a La Región y a Telemiño, creen que son un medio de comunicación más influyente de lo que realmente son. Ya hemos demostrado la poca influencia que tiene este medio de comunicación en las anteriores elecciones autonómicas, que todos los días le daba caña a Feijóo y apoyaba otras candidaturas, y ocurrió todo lo contrario. Pero por un extraño motivo, el señor alcalde, que es un auténtico inepto a nivel marketing, seguramente tiene buena memoria para aprobar la oposición que aprobó, pero ya vemos cómo maneja el partido y cómo maneja esta ciudad y todo lo que está haciendo, cómo mantiene a una persona que yo un día aquí dije que esta persona, Aurea Soto, no valía para tratar con la gente, porque yo obviamente no soy un especialista, pero dije, esta señora bien no debe estar porque realmente no vale para tratar a la gente, porque se pone como una auténtica loca. Cuando una persona se pone realmente loca en una reunión, dice esto, tal. Y entonces me criticó por decir, oye, ¿quién eres tú para decir eso? Y tiene razón, pero sí, el otro día el señor Rosendo, que es médico y que ha habido mucha cosa, el señor Rosendo seguramente dio muchos volantes para psiquiatría, porque el señor Rosendo era médico de cabecera. Pues el señor Rosendo el otro día, en una comisión de pleno le dijo a Barquero, llevad a esa señora al psiquiatra. Le dijo Rosendo a Barquero, llevad a psiquiatra a Aurea Soto, en una comisión de pleno. Bueno, pues lo que quiero decir es que en el reparto de gasto, primero aquí hay una serie de temas. Primero, cuando se gasta más de 18.000 euros más IVA en una empresa, es necesario que salga a concurso. Entonces, estos gastos, como son reiterados, y aquí el Grupo La Región, por ejemplo, suma 393.000 euros en un año, Telemiño 113.000 euros en un año, La Voz de Galicia 105.000 euros en un año y las cadenas radio cada una en torno a 40.000, 50.000 euros en un año. Obviamente todo eso sobrepasa con mucho los 18.000 euros y tendría que salir a concurso. Con lo cual aquí ya está poniendo una ilegalidad. Esto no está bien, el hacerlo de forma arbitraria. Y segundo, el reparto que se hace a la tarta del pastel es tremendamente injusto, porque La Voz de Galicia y La Región, por ejemplo, que es el ejemplo más claro, el periódico La Región tiene unos lectores de 85.000, tiene 85.000 lectores y La Voz de Galicia tiene 60.000 lectores. Es decir, el periódico La Región tiene un 40% más lectores que La Voz de Galicia. Sin embargo, La Región se está llevando, tenía que llevarse, en vez de 105.000 euros, por esta regla de tres, tendría que llevarse 140.000 euros. Y sin embargo, se lleva 393.000, es decir, más del doble. O sea, le corresponde, la Región se está llevando muchísimo más de que lo que le responde por lectores. Lo mismo ocurre con las radios. El caso más llamativo es de Radio Lidl. El Radio Lidl es una cadena alegal, ni siquiera está legalizada, y lo más fascinante de Radio Lidl es que tiene tan poca audiencia que no sale en el Estudio General de Medios. No sale en el Estudio General de Medios. Y resulta que Radio Lidl es la segunda cadena de radio que se lleva más dinero y supera en ingresos públicos del Concello a la cadena SER y a Onda Cero. O sea, Radio Líder se lleva 54.000 euros al año de este Concello. Los ciudadanos orensanos, a través de sus impuestos, le están pagando a Radio Líder 54.000 euros al año. Mientras que la cadena SER, que es una cadena con muchísima más audiencia, Está recibiendo menos dinero, un 20% menos, 43.000 euros al año. Entonces, nosotros aquí debatimos lo siguiente. Primero, ¿se debe utilizar el dinero de los ciudadanos para pagar a los medios de comunicación? Y segundo, ¿por qué se hace este reparto de esta tarda tremendamente injusto donde no se tiene en cuenta la audiencia y la penetración de cada medio? Si lo que se trata es de hacer llegar un mensaje de este concello, porque hay que hacerlo llegar y lo que sea, pues habrá que hacerlo a través, con una proporción de eso, de los lectores, de la audiencia que tenga cada medio de comunicación. Llama también la atención el tema de Tempo de Lecer, una página web que le gana 17.000 euros al año. Tempo de Lecer, 17.000 euros al año. Y resulta que una página como termasourense.com, que tiene en la página web 5 veces más visitas que Tempo de Lecer, recibe 0 euros al año. Yo no estoy aquí reivindicando ningún dinero para termasourense.com, solamente quiero decir que tempodelecer.com, que no tiene casi ninguna visita, al lado de Termas Ourense, y recibe 17.000 euros al año. Fascinante. Me pregunto si el caso de Radio Líder tendrá algo que ver el hecho de que la persona que gestiona allí Radio Líder, Nora Sola, una de las personas que está en la radio, es madre de uno de los gabinetes de jefe de chicos que trabaja aquí en el gabinete de prensa del Ayuntamiento de Orense. Me pregunto si tiene algo que ver con eso o no. Pero me parece que incluso es más grave. Porque lo que tampoco es normal es esa ingente cantidad de dinero que se le está pagando al grupo La Región y Telemiño. ¿Usted cree que la Región y Telemiño le van a salvar su pellejo? ¿Usted no se da cuenta que usted, que tiene ahora 11 concejales, no va a tener ni 6 ni 5, aunque sea usted el candidato? Igual que sea usted Pachi Vázquez, hombre. Sea un poco realista, hombre, afronte la realidad. Si realmente cree que utilizar el dinero de los ciudadanos dándoselo a esa empresa le va a salvar su pellejo, está usted bueno, señor alcalde, está usted bueno. Y nada más, decirle, por supuesto, que en esta moción que nosotros presentamos queremos que se baje la partida en un 25% y se saque a concurso las contrataciones con unas bases donde los pagos sean proporcionales a la audiencia y al impacto de cada medio de comunicación. Por supuesto, Auria Televisión estaría totalmente fuera de esta tarta, nosotros no queremos participar en esa tarta. Auria Televisión no quiere que esté en ningún reparto futuro de esta corporación, con lo cual ya les dejo sin argumentos por si alguno de ustedes tenía pensado decir que yo hago esto para que Auria Televisión reciba ingresos. Auria Televisión no quiere ningún ingreso de ustedes, no va a participar en esta tarta, simplemente hacemos la retribución para los demás medios de Orense que están ahora mismo aquí, que están siendo pagados por ustedes, y donde nosotros, por supuesto, nos vamos a quedar al margen. No hago ninguna reivindicación para Auria Televisión para que así no tengan ya ningún argumento para decir que yo reivindico algo para mi empresa. Mi empresa seguirá al margen del malgasto que hacen ustedes. Nada más en mi primera intervención. Moitas gracias, don Gonzalo. Por parte do BNG, dona Ximena. Sí, vou ocupar o primeiro minuto desta intervención para responder ao señor Rosendo sobre as mesas de diálogo que antes non puiden. Se a CIGA se levanta das mesas de diálogo é porque vostedes non dialogan. Vostedes propoñen os recortes e despois lle piden aos sindicatos que asuman en que grado van a respaldar esos recortes. Por tanto, quen non entra en esa negociación, quen non asume de partida os recortes ás traballadoras en este país, non fai parte dese paripé que vostedes chaman mesas de diálogo. E eu, personalmente, creo que o fan moi ben en facelo desta maneira. Sí, por favor, don Etelvino. Sobre a moción que presenta a Democracia Ourensana, dicindo que o resto de partidos tenemos algún problema respecto desta cuestión, pois non é certo. Cando falábamos dos orzamentos do ano 2013, non sei se lembran, que estuvemos todo un ano pedindo que se presentaran os orzamentos, xa o BNG en aquel momento presentou unha serie de consideracións que deberían facer parte dos orzamentos do ano 2013 e entre elas aparecía unha reducción dos gastos públicos en publicidade e en medios de comunicación no Concello de Ourense. Creemos que se pode facer un reaxuste, que é necesario facelo en esta materia e porque é necesario reorientar os orzamentos en estos momentos a cuestións máis prioritarias en esto e a cuestións que teñen a ver, pois, con urxencias moito máis inmediatas que a propia difusión das actividades que realiza este Concello, sendo como son, en calquera caso, necesarias. Sabemos que Jácome non fai esta proposta porque queira entrar no pastel do Concello dos medios de comunicación, non temos ningunha dúbida sobre iso, aínda que é curioso porque se nos fixamos no que recibiu no ano 2011 da Deputación estaría en cuarto lugar deste ranking de medios de comunicación. Entón, supoño que non fai falta que o Concello lle dé diñeiro cando xa outras administracións pois pagan publicidade para iso que tampouco é un medio de comunicación, por tanto, Os medios de comunicación falan do que pasa na sociedade, do que facemos todas, e non se limitan simplemente a ser unha transmisión particular ou personal das visións, non? Eso entra en outra categoría. Non temos ningún problema en apoiar esta proposta porque xa digo, dixemos a inicios do ano 2013, cando falábamos dos orzamentos, cómpre facer unha reducción. Non temos, por suposto, ningún problema en aceptar o segundo punto, que é simplemente decir que se cumpla a contratación das administracións públicas. Creo que todas as que estamos aquí non vamos a ir en contra de esta lei en concreto. Moitas gracias, dona Ximena. Señor Barquero. Sí, buenos días de nuevo, don Gonzalo, en castellano. Tengo por costumbre responderle a la gente en la lengua en la que me habla, sobre todo cuando esa lengua es una lengua oficial. Nosotros vamos a votar en contra de su moción. Y vamos a votar en contra de su moción porque no compartimos ni la exposición de motivos ni compartimos la propuesta de acuerdo. No compartimos que el gasto sea excesivo. Es el que es en función de las necesidades del Concello. Se pretende con él cumplir con lo establecido en la Ley de Publicidad Institucional del 2005. Comunicar programas y actuaciones públicas de relevancia e interés social. Informar a los ciudadanos de las medidas que por su novedad y relevancia puedan afectarles o difundir o proteger el bien común, el patrimonio y la seguridad de bienes y personas. Así, se dan a conocer a los ciudadanos servicios que presta el Concello y las actividades que desarrolla. Las necesidades más habituales de comunicación están relacionadas con la divulgación de información relativa a actividades comunes a toda la ciudadanía. Fiestas, programación cultural, programas de Navidad, Entroido, Festival de Cine, así como programas específicos, Ocio Ourense, maiores, xuventude, centros cívicos. También son necesidades de comunicación los plazos y ordenanzas fiscales, la promoción del termalismo en la ciudad y fuera de la ciudad, las actividades de formación ocupacional. Y puestos a hacer comparaciones, porque vivimos en el mundo de las comparaciones, el Concello de Ourense gasta en comunicación non un 1%, un 0,8%, mientras que otras instituciones próximas, físicamente, como la Diputación, gastan el 1,6% de su presupuesto. Ya sé, don Rosendo, las comparaciones son odiosas, pero necesarias. En segundo lugar, no compartimos que la contratación sea arbitraria. Las decisiones relativas a la elección de canales de comunicación o medios de difusión son discrecionales, lo que no quiere decir que sean arbitrarias. Y por lo tanto, no se están basando en criterios, o por lo tanto, se están basando en criterios objetivos como difusión, audiencia efectiva, eficacia de la comunicación, consecución del nivel óptimo de difusión publicitaria, coste económico u otros aspectos de carácter técnico. Por cierto, don Gonzalo, no compartimos los datos utilizados por usted en su exposición de motivos relativos a tiradas e audiencias de los diferentes medios, aunque no vamos a entrar en la cuestión. No vamos a entrar en las referencias que usted hace a determinados medios y mucho menos a determinadas personas que trabajan en el Concello y fuera del Concello. Por otro lado, las administraciones públicas locales españolas no utilizan, como ya dijo dona Ximena, un único modelo de contratación con los medios de comunicación. En la mayoría de los casos se recurre a la contratación directa, como en el Concello de Ourense. En menor medida, se recurre a procedimientos abiertos de contratación cuyo objeto es la prestación dun servicio de intermediación a través de agencias externas. Con respecto a esta posibilidad, un informe del Tribunal de Cuentas de julio del 2011 sugiere el cuestionamiento de este proceder, cuando el ayuntamiento en cuestión tenga recursos personales para la gestión con los medios de comunicación directamente, O cuando la intermediación no conlleve mejoras económicas respecto a las tarifas ofrecidas por los medios directamente al ayuntamiento. Es decir, como usted muy bien sabe, en toda intermediación siempre se paga dos veces el beneficio empresarial. Y hay que recurrir a ella cuando es imprescindible, y no parece ser que ese sea nuestro caso. Muchas gracias por su atención. Moitas gracias, señor Barquero. Por parte do Partido Popular, don Rosendo. Don Agustín Fernández Gallego, di vostede que alcalde, mal que me pese, mal que lle pese aos cidadáns de Ourense, o único alcalde reprobado e recusado por este pleno. O único. Por lo tanto, é vostede alcalde, di vostede dese mesmo, e en carnaval é xerife. Bueno, pois que lle vamos a facer? En todo caso, acepto o rigor das tellas de Valdeorras que vostede tanto coñece. Bo rigor. Señor Jácome, a saúde mental se derivan moitas persoas con saúde normal, non só a que ten só patoloxía mental. Polo tanto, tamén sepa vostede distinguir uns supostos dos outros. E señora Ximena, señores do BNG, fixeron vostedes de recadeiros por segunda vez. Non lle facía falta unha, E ca anuencia do señor alcalde que lles deixa contestar respostas, de outro tema, pois faga usted o que lle dé a gana, recadeira. Por lo tanto, aquí o que facemos é unha cuestión. Quixo facelo e dicir que a CIGA se levanta das mesas de negociación porque non lle fan caso. E eu me pregunto, por que non se levantan as demais centrais sindicais? Eu o único que acusei é que a CIGA se levantaba. E ahora que nos ven aquí cun ILP e eles foron os mandadiños. Pa algo sirven. Señor Jácome, coa que está caíndo neste bendito Concello de Ourense, e digo bendito pola xente boa, xenerosa e traballadora de Ourense, non polo grupo de goberno, que iso sería xa outro cantar, e vaya por Dios, as rodilleiras do señor Barquero siguen hinchando, siguen hipertrofiándose. Tamén é verdade que do goberno hai que distinguir entre uns e outros. Por suerte non son todos iguales, pois hai de todos os caletres. Digo, señor Jácome, que a que está caíndo nos ven argumentando desproporción, e leo textualmente, desproporción e inxustiza dos gastos que realiza o Concello cos medios escritos e radiofónicos. Mire, a desproporción e a inxustiza do Concello de Ourense deste grupo de goberno que capitanea don Agustín Fernández Gallego sonlle outros. Pérdida de subvencións, devolución de subvencións e outro tipo de despilfarros. Ou non aprobar uns orzamentos, solo en 33 meses se aprobaron uns presupostos en este Concello, e agora, para pagar unha sanción á Confederación Hidrográfica de 4.000 euros, que deben máis de 1,5 millón, por certo, di que se non llo aprobamos, que temos responsabilidade. Eso sí que é unha responsabilidade de don Agustín Fernández Gallego derivar, desvirtuar de quen é a responsabilidade por non ter uns orzamentos aprobados e dicir que se non lle aprobamos un recoñecemento extrajudicial de créditos os culpables somos nós. Eso sí que son culpables, pero bueno, a cidadanía os terá en conta, por suposto. Desproporción e inxustiza por moitos gastos. Mire, parafraseando a Kafka, muchos gastos para algunas cosas, poucos gastos para otras muchas. Depende polo que se mire. Nós, en todo caso, o Grupo Municipal do Partido Popular non vai entrar na relación económica que ten o Concello con uns e con outros, cos medios de comunicación. O que máis chifle, capador. Señor Agustín Fernández Gallego, non sei se eu coñezo o tema. E ata prefiro que se entendan co Concello e que non se entendan tanto con empresas adxudicatarias de servicio, con proveedores que despois van a pagar a distintos medios. Prefiro que se entendan co Concello e non cas empresas adxudicatarias. E xa me entende, señor Barquero. Xa me entende, xa me entende. Bueno, pregúntelle a don Agustín Fernández Gallego. Iso sí, que se cumpla a legalidade, o legal, que pola conta que lles ten o farán porque non está o forno para bolos. En tempo de crise, xa sabemos, en tempo de crise o populismo leva a bandeira por diante. Polo tanto, non vamos a defender nós. Esta moción que vostede trae aquí, vostede está do seu dereito de defender como mellor considere ou saiba os intereses do Concello, pero nós pensamos que para salvar os intereses do Concello existen outros campos moito máis mellores. E dígolle e repito, manda a rebaixar dun 25%. Explíqueme se calculou o impacto das empresas de comunicación sobre os traballadores, porque non entendo do 25, porque non puxo 60 ou 5 ou 10%. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, don Gonzalo, don Rosendo. Señor Gonzalo. Hola. Bueno, empiezo contestando por orden.